Boa tarde. Non sei se escoita ben. Benvidos a todos e a todas. Hoxe temos un pequeniño xesto que preparamos, unha pequeniña sorpresa para a nosa concelleira Aurora Prieto. Claro, sabedes a cara de sorpresa. Aí ven Xiana, de Concelleira de Cultura, Concelleira de Cultura. Bueno, Aurora, non te poñas, salga usted aí ao ruedo. Bueno, é un xesto a Aurora polo traballo feito, un recoñecemento pois de parte das compañeras e compañeiros do equipo de goberno. Bueno, foi unha vida dedicada á política e sigue, pero nos parecía importante facerlle un xesto agora que lle dá o relevo a Xiana. Moi ben. Grazas, Aurora. Solo deciros que bueno, que non sei que dicir. Que gracias ao goberno, gracias á oposición, que eu quero deixar claro que da sala de plenos para dentro temos unha actitud, pero que temos que seguir sendo o que somos, veciños, compañeiros, e que, bueno, que a veces a hostilidade non leva a ningún camiño, nin por parte de uns, nin por parte de outros. Sempre me sentí ben, había veces que non, como todo o mundo, pero, bueno, eu vou a seguir aquí hasta 2027, que foi o meu compromiso, e o que digo sempre, se en algún momento, bueno, pois me pasei, en algún momento perdí uns papeles, tamén vos quero decir que, bueno, que somos humanos, e que se me perdone, e que... Bueno, espero que che gustara, Aurora, e xa damos entón inicio a esta nova sesión plenaria. Un minuto, Araceli. Sí. Queríamos transmitir, despois da recente falecemento dun concelleiro deste concello, queríamos transmitir nosas condolencias do Partido Popular e recordar a Severino Novas neste pleno. Pois grazas por esas palabras tamén, que seguro que a familia as agradece. Se enviou tamén un ramiño do Concello para que, bueno, pois, formou parte da corporación e é importante a veces estes xestos. Ben, pois, bueno, comezamos a sesión plenaria coa aprobación da acta da sesión anterior realizada en data 30 de xaneiro de 2026. Se vos parece, pasamos a votar a acta. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Ben, queda aprobada a acta por unanimidade. Pasamos agora ao segundo punto da orde do día, que é a proposta de clasificación das proposicións presentadas na licitación do Servizo de Axuda no Fogar. Doulle a palabra á propoñente para que nos explique o punto. Boa noite a todas e todos. Traemos hoxe a pleno a proposta de clasificación das ofertas presentadas pola Mesa de Contratación dentro do procedemento de licitación do Servizo de Axuda no Fogar, que é un trámite imprescindible para avanzar cara a aprobación da adxudicación definitiva dun servizo esencial. Estamos ante un paso administrativo fundamental que valida o resultado da valoración técnica e económica realizada
conforme aos criterios establecidos nos pregos e baixo os principios de obxectividade, igualdade e transparencia que deben rexer toda a contratación pública. Compre tamén trasladar unha mensaxe clara á veciñanza de que a adxudicación dun contrato non supón en ningún caso un desentendemento por parte do Concello. Pola contra, a Administración local exercerá un control rigoroso e permanente da execución do servizo, supervisando o cumprimento das cláusulas contractuais, das obrigas laborais e da calidade de atención ás persoas usuarias e aplicando, se fose necesario, os mecanismos de penalización previstos no contrato. O SAF é un servizo esencial e contará cun seguimento continuo dentro das competencias municipais. Nada máis, grazas. Pois ben, dito isto, comezamos a primeira quenda. A señora Prieto, señora Portas. Ben, turno para o Partido Popular. Ola, boa noite a todos. Quero facer constar un erro no procedimento. No pleno de novembro de 2025 estableceuse as características do contrato cun valor estimado de 4.634,640 euros e como órgano de contratación a Xunta de Goberno. Tal e como dixo o señor Abal, no anterior pleno facilitounos a documentación. Perdón. É que, bueno, é a súa obriga. Onde consta un informe de intervención fiscalizando o gasto, sendo o 10% dos recursos ordinarios do orzamento en vigor, inferior ao valor estimado do contrato. É un informe de Secretaría onde se explican os pasos que se deben dar para o proceso da contratación. Dito isto, o Goberno non utilizou o órgano competente para designar a composición da mesa de contratación, xa que se establece se o 10% dos recursos ordinarios do orzamento en vigor é inferior ao valor estimado do contrato, como é neste caso, deixa moi claro que o órgano de contratación debe ser o Pleno. Polo que o Goberno truxo o Pleno o inicio de expediente de contratación e agora trae a clasificación das propostas presentadas. Pero vostedes ocultaron, a través de outro órgano, a obriga de que o Pleno aprobará a mesa de contratación. Os compoñentes desa mesa deben ser nomeados polos 21 corporativos desta sala, existindo a posibilidade de que algúns dos presentes poderamos formar parte desa mesa, pero o Goberno nunca está interesado na participación de grupos. Unha vez máis, o Bloque intenta cortar os nosos dereitos, os de todos os corporativos. Un defecto de procedimento como este é un claro risco para o contrato máis grande do Concello de Cangas, sinceramente nesta legislatura. Nós non vamos a ser cómplice de erros, e menos aún intencionados para quitarnos os nosos dereitos. Pero tamén sabemos a clara necesidade e urxencia deste contrato, aínda que estamos na obriga, claro, de fiscalizar o proceso e que se cumpra a legalidade do contrato. Ademais, quería facerlle unha pregunta, señora Abal. Está contenta co resultado da licitación? Gústalle a empresa adxudicataria? Eu, xa en novembro, advertínlle que ese prego era unha chapuza e que podía abrir a porta a entrar a calquera. Vai a entrar a prestar o servicio unha empresa con denuncias por mala xestión. Señora Abal, lea a prensa. Que pasou con esta empresa nun concello cercano? Liu o informe da CIGA, onde di textualmente, voulle ler o resumo final. A CIGA acusa directamente a empresa concesionaria de non protexer os traballadores, de non implementar mecanismos de prevención eficaces, deixando os traballadores desprotexidos, especialmente en situación de risco. Señora Abal, repítome, isto é algo moi serio e importante. Estamos a falar dos dependentes, dos maiores, das familias que necesitan o servicio do SAF e dos traballadores. E, como sempre, pagan os seus pratos rotos. Non teño máis. Pecha esta quenda a propoñente.
eu non ilixo a empresa que sale na clasificación de primeira. De feito, foi a propia Deputación de Pontevedra quen fixo a valoración e fai esta proposta. De todas formas, somos absolutamente conscientes de que alrededor deste procedimento existen cuestións que tiveron bastante repercusión pública e que poden xerar bastante inquedanza. É lóxico que cando falamos dun servizo esencial haxa unha especial atención tanto social como a mediática. Pero precisamente pareceme importante aclarar dende a responsabilidade. A normativa que rexe o procedemento de contratos do sector público establece de maneira taxada e pechada cales son as causas polas que unha empresa pode ser excluída dunha licitación. Entre elas figuran, por exemplo, condenas firmes por determinados delitos ou a declaración formal de prohibición de contratar. Fora deses supostos expresamente previstos, o órgano de contratación non pode adoptar decisións baseadas en valoracións ou en feitos que non teñen consecuencias xurídicas firmes, independientemente da miña opinión persoal, que creo que vostede está dando a súa. Actuar a marxe destes límites vulneraría os principios de igualdade e concorrencia e, ademais, podería invalidar todo o procedemento administrativo. Traemos a pleno o resultado dun proceso técnico regulado no que se aplicaron exclusivamente os criterios establecidos nos pregos con plena legalidade vixente para poder avanzar tanto con seguridade xurídica nesta adxudicación. De feito, nin a parte subxectiva nin a obxectiva foi valorada por ninguén deste goberno, aí constan os informes. E considero que é bastante grave que me traslade a min a responsabilidade de elixir a unha empresa cando realmente non é así. E sobre todo cando foi a propia Deputación de Pontevedra quen marcou esa diferencia na clasificación na parte subxectiva e na memoria, non na parte económica, como ademais mencionaba a vez anterior. Considero que, bueno, falou vostede da CIGA, considero que a CIGA defende os dereitos das traballadoras e dos traballadores e leva bastantes anos pedindo á propia Xunta que se sente con elas para regular as súas condicións laborais. Penso que esa é realmente a responsabilidade de cada quen. E como comentei, o Concello terá que seguir pois un control rigoroso sobre todo o que teña que ver con este contrato de licitación. Pero non estou contenta, nin se saíra esta empresa nin ningunha, porque xa comentei en varios plenos que a verdade é que as empresas pois deixan bastante que desear en xeral. Nada máis que dicir, grazas. Ben, antes de dar paso á segunda quenda, estamos consultando a cuestión que plantexa sobre un posible rodeforma. Estamos vendo se os técnicos nos responden esta cuestión, porque esas tramitacións as fan técnicos, non son decisións políticas. Quer dicir, se o órgano de contratación ou a mesa está composta ou foi aprobada polo Pleno ou pola Xunta de Goberno, é o personal técnico o que marca cales son os pasos a dar. Non é unha decisión política, non é que che di, ten que ser desa maneira, e ti dices, eu vou facer o que me dá a gana. Non, se foron seguindo os pasos que os técnicos marcaron, eles agora nos dirán pois se efectivamente hai un erro ou non, pero dar por feito, digamos, unha mala vontade non me parece que sexa o máis axeitado, igual que facer unha pregunta de se a unha concelleira efectivamente lle gusta algo, dá trasladar unha impresión de que aquí pero eso non ten nada que ver con preguntarlle unha empresa non se contrata porque a unha persoa lle gusta. Sí, perfecto. Señora Isabel, eu non estou chillando, estou falando, non lle estou berrando a ninguén. Pois sinto, vale, non empecemos a chillar todos. En fin, me parece unha pregunta fora de lugar falando dun contrato deste calibre. Moi fora de lugar, moi fora de lugar. Fala dunha arbitrariedade totalmente fora de lugar. Bueno, isto non é un diálogo, sigue habendo quendas. Eu din a miña opinión sobre a súa intervención, agora vamos a abrir a segunda quenda de 3 minutos, usted pode manifestar as súas impresións. Señora Prieto, señora Portas. Ben, bueno, pois
Desde Alternativa solamente vamos a indicar que, bueno, estamos dentro dun contrato ilegal neste intre, mentre nos axudique o novo, levamos 3 anos de demora. Avisamos cando foi da aprobación dos pregos que existían erros de forma, xo advertimos no pleno e está grabado nel, e non se fixeron esas modificacións. E, bueno, se fai unha adxudicación neste intre que para eso parece ser que sí que somos precisos coa nosa votación. Se a eso todo lle engadimos, bueno, pues a polémica que acaban de escoitar en este momento, que non é sinxela de resolver, certamente, pues, bueno, nós non queremos cuestionar os informes técnicos existentes, si temos dúbidas no procedemento, neste caso da mesa, a raíz desa autorización dos técnicos, tal como falaba a alcaldesa, pero sí que é certo que non vamos poñer en dúbida os principios da contratación, porque non se podría facer. Victoria, podo cortarte un momento e logo continúas? Porque xa temos a resposta. Ben, o que nos dice a técnica é que no certificado de acordo dese pleno en cuestión, un dos puntos de acordo é precisamente nomear os membros da mesa. Quer dicir, en esa resolución de acordo xa están nomeados no acordo, no punto cuarto, di nomear aos membros da mesa de contratación que a continuación se indican: presidenta Xia Naval, Concello de Facenda, suplente Antonio Iglesias Franco, Concello de Urbanismo, bueno, así sucesivamente, vogais Eleuterio, suplente María Rodríguez Gómez. Quer dicir, no propio acordo primeiro van enumerados os membros desa mesa de contratación, que foi efectivamente nomeada polo órgano competente, que, como di usted, foi o pleno. Digo, para que quede xa claro que o procedimento está correcto e non hai erro. A data é 31/10/25. É o pleno de aprobar o expediente, de inicio de expediente. Perdón, Vitoria, podes continuar co teu tempo. Ben, pois continuo onde o deixei, que nós non íbamos a cuestionar os informes técnicos nin o procedimento, si os defectos de forma que existían e que fixemos mención ou de fondo no pleno anterior, o sigo reiterando, pero sí que nos vamos a manifestar a nosa coherencia coa situación que existe. O noso posicionamento neste caso vai ser non entrar en votación, por unha cuestión simplemente de responsabilidade moral e política. Non participaremos neste punto, faremoslo desde un punto de vista de respeto institucional, sempre xulgar os feitos e sen emitir xuicios de valor, pero como todos sabemos o que está a suceder e como está sin resolver, preferimos tomar esa decisión. Tamén o facemos desde a convicción de que a prudencia é o principio lexítimo nunha acción política e que, en todo caso, nos hubiera gustado, e o queremos deixar claro, que se nos hubiera chamado unha vez despois da mesa, cos técnicos presentes, que se nos hubiese aclarado moitas cousas, porque o que o comentaban antes e nós o vamos a reafirmar, é que é un contrato que é importantísimo para o noso Concello, que é de protexer non solamente as persoas vulnerables do noso Concello, senón tamén a esas traballadoras, e que, bueno, votamos de menos ter que enterarnos destas cousas sempre pola prensa. Ben, seguinte turno. Turno para o Partido Popular. Eu quero dicir que os informes non os cuestiono porque van en base a un pliego existente que dá este resultado, vale? Os técnicos fan en base a un pliego que vostede contratou. E despois, nada, decirlle iso, que Galicia está infrasubvencionado para todas estas cousas, porque dende o goberno central, axudado polo Bloque Nacionalista Galego, non nos axudan nada disto, importalle tres narices se nos financian ou non nos financias, somos de segunda e a vostedes dalles igual. Nada máis. E a trasladar a preocupación, sinceramente, pola situación actual do contrato. Pasamos entón a votar a proposta.
Votos en contra, abstencións e votos a favor. Abstéñanse. Sí, unha abstención, efectivamente. Bueno, pois queda aprobado por 10 votos a favor. Pasamos entón ao seguinte punto da orde do día, que é a proposta de adhesión á Asociación de Entidades Locais pola Lingua Galega. Defende a Concelleira de Normalización Lingüística. Boa tarde a todos e todas. Hoxe traemos a proposta da adhesión do Concello de Cangas á Asociación de Entidades Locais pola Lingua Galega, a Lingua, unha decisión que vai máis alá dun acordo administrativo e que responde a unha visión compartida sobre o papel que deben desempeñar as administracións locais na protección, promoción e normalización da nosa lingua propia. Os concellos somos a administración máis próxima á cidadanía e no ámbito local onde se producen as relacións máis directas coa veciñanza, onde se presta atención diaria e onde a lingua se converte nun dereito efectivo ou, pola contra, nunha oportunidade perdida. Formar parte de a lingua permítenos reforzar ese compromiso coa garantía dos dereitos lingüísticos e cunha administración máis accesible, máis próxima e máis coherente coa realidade sociolingüística do país. A adhesión permitirános formar parte dunha rede de cooperación entre entidades locais que comparten experiencias, recursos e boas prácticas. Isto tradúcese nunha mellor planificación das políticas lingüísticas municipais, de xeito que se evitan duplicidades, optimízanse recursos públicos e permítese que concellos de diferentes tamaños traballen de maneira coordinada cara a obxectivos comúns. A adhesión á lingua permitirá tamén acceder a programas e iniciativas xa consolidadas que demostraron amplamente a súa eficacia na promoción social do galego, como o proxecto Youtubeiras, orientado a impulsar a creación de contidos dixitais na nosa lingua entre a mocidade, ou o programa Apego, centrada na socialización temperá en galego e no acompañamento ás familias nos primeiros anos de vida das crianzas. Compre tamén salientar que a achega económica prevista ten a natureza dunha cota anual de pertenza a unha entidade sen ánimo de lucro destinada ao sostemento dun proxecto colectivo de interese público. Desde o punto de vista institucional, esta adhesión reforza a imaxe do Concello como unha administración comprometida coa lingua galega e coa cooperación interadministrativa, participando en espazos de traballo conxuntos nos que se definen estrategias e iniciativas de promoción lingüística desde o ámbito local. En resumo, formar parte da lingua suporá un importante beneficio para a cidadanía de Cangas, xa que nos permitirá compartir coñecemento e avanzar cara a políticas lingüísticas máis eficientes e útiles para a veciñanza. Constitúe unha importante aposta pola cooperación, pola calidade do servizo público e polo futuro da lingua galega desde o municipalismo. Por todo isto, solicito o apoio desta corporación para aprobar a adhesión do Concello de Cangas á lingua. Moitas grazas. Ben, abrimos entón a primeira quenda, señora Prieto. Ben, señora Portas. Bueno, non solamente queremos preguntar si as cuotas do GDR e do GALP están ao día. Vale, pois queda a pregunta formulada. Partido Socialista, Partido Popular. Boa noite. Bueno, en primeiro lugar, facer referencia a que o luns, si foi o luns, na comisión informativa que tivemos, na que a señora alcaldesa nos expuso, bueno, basicamente en que consistía esta adhesión á lingua, quedaronme toda unha serie de dúbidas no aire e que sí que me gustaría que foran respostadas, bueno, para podernos entender un pouco toda esta cuestión. Nesa explicación sinxela,
se nos dixo que se trataba de suscribirnos a esta plataforma por un custo de 2.500 euros anuais e que a cambio recibiríamos, bueno, pois toda unha serie de actividades no noso concello, que habería que pagar a maiores, se non entendín ben. Entón, claro, aí empezan a xurdir esas dúbidas. En primeiro lugar, ata que punto, unha vez adheridos, logo nos podemos desvincular. Que actividades se pretenden desenvolver? Cantas serían de forma anual? Canto custa cada unha delas? Si son todas obrigatorias? Si hai un mínimo de suscripción a este tipo de actividades ao ano? Cal é o obxectivo destas actividades? A que público, a que franxas de idade están dirixidas? Que tipo de profesionais as van a impartir? Porque, a ver, é que é evidente que se na comisión informativa non se nos informa de todo este tipo de cuestións e agora fai vostede, señora concelleira, un alegato moi bonito e eu comparto pois toda a defensa que temos que levar a cabo da nosa lingua, pero evidente que nós non vamos a firmar un cheque en blanco, dado que creo que os concellos xa teñen na actualidade unha profunda carga económica a que facer fronte e, dado que, como ben saben, e sabemos todos, isto é unha competencia da Consellería de Lingua e Xuventude, pois gustaríame saber, bueno, pois todo este tipo de preguntas que lle acabo de facer, si máis poder respostar. Grazas. Pecha a concelleira. Ben, non sei se todas serán respostadas porque nin as anotei. De todos os eitos, se vostede entra na plataforma a lingua, aí está todo solucionado. Ben, entón, a nosa idea, falando con os equipos de dinamización lingüística dos institutos do Concello, porque esta plataforma o que ofrece é youtubeiras do que falei, que sería para a mocidade, ofrece apego, que é para familias e crianzas de 0 a 6 anos, tamén ofrece Enreguéifate, ofrece o Club de Debate e outras. Nos falando cos institutos, porque a grande maioría destas actividades efectivamente están destinadas, que preguntaba ao público, é a mocidade, que é onde temos o gran problema. O Club de Debate descartárono, polo menos nun primeiro momento, polo feito de que, aínda que nos institutos cangueses si se está a dar a materia de oratoria, o alumnado aínda non ten esa capacidade pois para o mellor entrar pois nese club. O profesorado non o ve aínda capacitado. O mellor nun futuro, pois sí. O a Enreguéifate, xa dende a comarca, xa se presentan os institutos, sobre todo, pois este ano, por exemplo, foi o de Rodeira, foi o de o Monte Carrasco, e inclusive outros que non son públicos, como o Eduardo Pondal, xa se presentan a regueifas estas, non? Entón, non lle vían o mellor, pois, moito sentido de que nos incluíramos no Enreguéifate. Iso foi, polo menos, unha primeira valoración, non quere decir que o mellor, máis adiante, pois diga, bueno, pois mira, que isto da improvisación oral, que si é verdade que é algo que lles gusta a rapazada e que participan, de que non nos próximamente, pois que tamén nos adiramos. Ben, despois, non me lembro como preguntaba, entón, a plataforma está conformada por varios concellos. Non só son concellos do BNG, por certo, porque se entra na plataforma xa pode ver que, bueno, pois
agora non me lembro, perdón, nin que concello é a presidencia, pero de Bogalías está Betanzos, tamén, e iso non é, creo que é PSOE, non? Que máis está o Grove, está Vila García da zona de Pontevedra, a parte do concello de Pontevedra está Vila García, está o Grove, ben, hai unha chea de concellos, non? Entón, o que se oferta para os concellos que se adiren á plataforma son profesionais, sí, que van a eses concellos, claro, eses profesionais terán que cobrar. Entón, de aí que a saque, e todo vai depender da, digamos, da actividade, do proxecto que ti escollas, porque vai haber uns profesionais para ensinar a rapazada, pois como, que o mellor moitos xa saberán, pero como subir os contidos a YouTube ou como facelo para participar en youtubeiras, non? E viránlle a explicar en que consiste, que premios van poder recibir, porque sempre en calquera deles despois hai premios. Non sei, bueno, e non sei que máis me preguntaba, pero iso eu remito a vostede ou a calquera persoa que entre na plataforma a lingua, escrito todo xunto, e aí hai moita información. Ben, pois pechamos entón esta primeira quenda de intervencións, damos paso á segunda quenda de 3 minutos. Señora Prieto, señora Portas, sí? Bueno, ninguén me respostou a pregunta que fixen e foi fácil e expresa e tiña un sentido de ser, aunque se deberon pensar que non tiña nada que ver co punto, pero sí que tiña un sentido de ser. Bueno, a presidencia de a lingua en Santiago de Compostela e a vicepresidencia Moaña, por si non nos sabía a concelleira que traía o punto pleno. Nós sí que enviamos a web e, bueno, pois fala un pouco en general do que acaba de comentar a concelleira agora mesmo, pero para nada consta nin que se fixo, nin cal é o fin real. Vale, sí, defender a lingua. Perfecto, correcto. É dicir, non indica exactamente cal vai ser esa axuda aos concellos, que nos implica esa adhesión, sí. Tamén o que implica tamén 2.500 euros ao ano. Tamén nos implicaba eso GDR e o GAP e nos dá unhas subvencións a cambio. Por eso preguntaba se as cuotas estaban ao día, porque son cuotas inferiores a esta cuantía. Ben? Non vai ser alternativa quen este en contra, evidentemente, da defensa da lingua, pero sí que nos gustaría, e o reiteramos, o mesmo que pasou no punto anterior neste, dentro do expediente do pleno existe os estatutos da lingua, existe, bueno, pois unha memoria da necesidade de adherirnos, pero ni nos estatutos ni na plataforma da lingua marca un plazo de adhesión, non marca cal foron os proxectos que fixeron hasta este momento e como repercute eso nos concellos. Se fala de proxectos xenéricos, como acaba de comentar a concelleira, e non concreta nada. Entón, pola nosa parte, nós non vamos a votar a favor. Queremos que nos explique mellor, que se nos diga que implica iso, e como non existe plazo de adhesión, non temos ningún problema, que canto teñamos toda a información correcta e respostas ás nosas preguntas, votemos a favor sin ningún tipo de problema no seguinte pleno. Vou intentar responder eu as cuotas que corresponden do GALP e do GDR deste mandato están ao día, pero son bastante superiores, porque unha das cuotas son 4.000 e pico por ano. Non recordo ahora si a do GDR ou a do GALP, porque estaba buscando a información, pero bueno, o teléfono me borrou o historial e agora non o topo. Pero son bastante superiores, calquera unha delas. Pode seguir o turno de palabras. Bueno, pois entonces doulle turno ao Partido Popular e logo. De acordo, en primeiro lugar, grazas por responder, pero aínda así, pois, o que falábamos, é todo, sona todo moi bonito, pero non hai nada concreto, esa é a realidade. Despois, no que se refire
non hai un orzamento fixo, porque se me di, claro que ya hai que pagar os profesionais, por suposto, e niso estamos todos de acordo. Se fan unha actividade hai que pagala, pero claro, tenemos que falar ata que orzamento vamos a destinar a este tipo de actividades. Digo eu que haberá que pechar algo, ou vamos a firmarlle aquí un cheque en blanco e logo derivan aquí toda unha serie de partidas ao ano. Eu, a verdade, non me parece lóxico. Haberá que delimitar, pois facer X actividades. E despois, seguindo na liña do que vostede comentaba, é que vostede mesma entrou pois nunha problemática que iba a preguntar eu. Ben, falou de youtubeiras, falou de apego, falou de enregueífate, falou do clube de debate, pero se entra vostede na páxina de A Lingua, pon que eses son proxectos colaborativos, que non son propios de A Lingua, e por iso nos institutos lle dixeron que xa participaban deses proxectos. É dicir, que pagar 2.500 euros ao ano non ia supoñer unha mellora para a nosa xuventude, nin para mellorar a lingua. Así que eu, personalmente, non acabo de entender cal é a motivación de entrar neste proxecto, porque os proxectos propios son, e leo textualmente, que estou na súa página web, cartografía sensorial, referentes, que é un programa no que buscan quen foi o que a ti che pasou o galego, e túa pasa que simplemente serve para darlle promoción á lingua. Ou sexa, é como non dicir nada. Estamos vendo que o resto son proxectos colaborativos nos que o noso alumnado, a nosa xuventude, xa pode ser partícipe e, de feito, vostede está confirmando que xa é partícipe deses proxectos. Polo tanto, é que non ten ningunha lóxica. Ou concretan un pouco máis que tipo de proxectos a maiores van realizar no noso concello e que repercusión van ter para a nosa xuventude e para a defensa da nosa lingua, ou senón, para min, é todo un sinsentido. Grazas. Ben, é probable que me explicara mal, é probable, pero ou non me entendeu ben. Eu simplemente dixen que o de enregueífate non participaríamos porque xa o temos. Os institutos xa participan niso, non no resto. A ver. Pero se xa o temos... E isto é meu turno. E despois, ten que ir os proxectos, a que están na páxina, vaya todos os proxectos que eu lle dixen. E díxenlle, e faleille na miña exposición, de que de principio que o Concello, vale, se adheriría porque así o transmitiron tanto familias que teñen crianzas e que están indo ao Concello de Moaña e colleríamos entón apego, e máis youtubeiras, que é para a mocidade e que é o que están interesados os institutos. Faleille dos outros que tiñan, pero que de principio non estaban interesados. Entón, eu creo que ás veces, probablemente non me explique ben, e despois, coa ronquera que teño, o mellor tampouco, vale? Pero tamén entenden o que lles dá a gana, caramba, sempre foi así, pero dá igual. Entón, remato. O que quero decir é que participar nestas iniciativas supón aproveitar recursos, campañas e materiais xa desenvolvidos de maneira colaborativa entre administracións locais, ampliando o alcance das políticas municipais sen incrementar de forma significativa o esforzo económico ou técnico. En definitiva, permite traer ao noso concello proxectos innovadores, visibles e con impacto real na transmisión interxeracional da lingua e na súa presenza nos novos espazos comunicativos. Ben, solo vou aclarar un punto, Luís. A ver, un cheque en blanco non cae porque a partida ten un... No que... Pillo. O que quero decir, a partida da normalización ten unha cuantía. Entón, ese tope. A señora concelleira lle parece que esta actividade é interesante e positiva para a normalización lingüística. Entón, bueno, para adherirse hai que vir ao pleno. Pero ela non pode gastar máis do que a súa partida ten e, digamos, desenvolver as actividades que pode
con esa cuantía que ten, non é que pode gastar 100.000 euros, me entendes? Que dicir, ben topada polo propio orzamento. Non pode, aínda que quixera, non podería, nin esta actividade nin a ningunha outra. Digo, porque el dixo, non podedes, Lucía, non podemos firmar un cheque en blanco. Claro que non pode, porque xa o propio orzamento do Concello o impide. É dicir, usted ten hasta onde ten. Si gasta demais, o que ten é un problema. Entonces, é dicir, o propio orzamento é unha ferramenta de fiscalización e control. Pero, bueno, vamos a votar. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Vitoria se abstén. Entonces, temos un empate. Vamos a repetir a votación. Ai, non me fixei que non estaba Loli. Bueno, pois entonces... Pero non votou. Sería como unha abstención. Non pode votar en contra, se non está. Bueno, pois entonces queda aprobada con 10 votos a favor do Goberno. Bueno, continuamos coa orde do día. Vamos agora ao punto cuarto da orde do día, que é a moción do Grupo Municipal do Partido Popular sobre o Plan Xeral de Ordenación Municipal. Doulle paso ao propoñente. Sí, boas tardes. Ano novo, moción cabo de ano, para recordarlle o Goberno dos seus compromisos co PSON, cos veciños e os acordos plenarios pois incumplidos. Van a ter que ampliar ese caixón. O Plan Xeral de Ordenación é o documento máis importante dun concello, cumpridos casi 3 anos desta legislatura, 3 anos de parálise dun PSON, onde veciños e oposición descoñecemos a verdadeira situación e futuro de avance deste documento. O 20 de agosto do 2024 foi convocada unha xunta de portavoces co equipo redactor Monsa para que presentara un cronograma e oferta económica para adaptar e terminar os traballos pendentes. Esta é a última e única vez que a oposición tivo contacto co equipo redactor do PSON. O 8 de xaneiro do 2025 iníciase dende o Goberno os datos económicos e prazos que dá a empresa redactora para a finalización do Plan Xeral, cun traballo feito avanzado, mellorable en algúns puntos, como se o Partido Popular, e onde estábamos todos de acordo, e coa vontade de todos os grupos de aprobar ese PSON. Según o de equipo redactor Monsa, por un importe de 35.000 euros a maiores, para correxir e actualizar, en un prazo de 6 meses máximo, Cangas tería rematado inicialmente o PSON. É dicir, en xullo do 2025, Cangas tería un PSON. Repito, en xullo do 2025, Cangas tería un PSON. Aprobación que non se fixo o ano pasado e non foi culpa de Monsa, que é o equipo redactor, senón de ustedes. Ante a continua parálise do PSON, o Partido Popular trae ao pleno o 30 de maio do 2025 unha moción en donde pedía unha xunta de portavoces co equipo redactor, nunca a fixestes, creación dunha comisión de seguimento do PSON, que nunca a fixestes, moción que foi aprobada por unanimidade cos votos do Goberno a favor, co compromiso nesta sala diante dos cangueses de facer estas dúas sinxelas tarefas, a primeira, unha xunta de portavoces, e segundo, a creación dunha comisión, nin eso fixestes o último ano. Por todos estes motivos e cos datos de que, según a empresa Monsa, Cangas pudo ter e non tivo un PSON en xuño do 2025, traemos a pleno as seguintes propostas de acordo. Primeiro, instar ao Goberno de Cangas a convocar no plazo de 15 días unha xunta de portavoces. Segundo, instar ao Goberno de Cangas a presentar no plazo de 30 días un calendario cronograma do traballo do PSON. E terceiro, instar ao Goberno de Cangas a crear unha comisión de seguimento formada por todos os grupos da corporación para consensuar e traballar na elaboración dun PSON. E cuarto e último, instar ao Goberno de Cangas a convocar o Consello Sectorial de Urbanismo ou figura que o sustitúa no prazo de 2 meses para avanzar e consensuar o actual PSON. Ben, damos paso á primeira quenda de 5 minutos. Señora Prieto, señora Portas, Partido Socialista. Bueno, eu cada vez que veño a este pleno
descubro una. Ahora novedades, una foto dun conselleiro hablando del plan xeral. Pois a foto non debe ser esta. A foto debe ser o queixón en onde está metido o plan xeral que tuveron que aprobar vostedes e non aprobaron, e todo, a partir de aí, o resto de todos os concejales de urbanismo que pasaron. E non botarlle a culpa e sacar nunha foto un destes. A segunda foto é máis peligrosa, é o plan xeral. É porque non sale o inventario de bienes, que é o importante para dar traslado a que se paga o plan xeral. Ou o inventario de bens xa non sirve. Xa todo o mundo se olvida del inventario de bens. O primeiro era o problema, agora xa non é. Agora é facer consellos sectoriales, facer reuniones e ala. Pero los historios están en los cajones, pero de todos os grupos políticos. E cando se pon unha foto dunha persona, ou ponse un queixón ou ponse a foto de todos. Por ahora nada máis. Turno para o señor Iglesias. Boa noite a todos e a todas. Esta mañán tivemos a presentación do cartel da Semana Santa e, se me permiten, vou continuar con unha frase desa temática para falar das pallas no ollo propio, alleo e das vigas no propio. Máis que nada porque levamos, digamos, discutindo, por decirlo de unha maneira, vamos a deixar nesa palabra, discutindo simplemente, sobre o plan xeral neste Concello desde hai máis de 20 anos. E desos máis de 20 anos, se non me equivoco, gobernaron vostedes durante 12 deles, con maioría absoluta. En 4 deles foi vostede máis concelleiro de urbanismo e tivo perfectamente posibilidade de sacar adiante ese plan xeral e non o fixo. Entón, creo que nese sentido aínda me queda un ano menos que a vostede. Levo gastado 3, vostede gastou 4, e ainda veremos se podemos avanzar un pouquiño máis do que conseguiu avanzar vostede. E un comentario máis. O que teríamos en xullo do ano pasado non sería un plan xeral, sería un avance que presentar na Xunta, non un plan xeral, que levaría bastante máis tempo, como vostede ben sabe, pero hai que intentar, supoño, deixar frases grandilocuentes para dar a entender que, bueno, que xa podíamos levar 6 meses cun plan xeral en marcha, e non é así, e vostede o sabe tamén. Bueno, por agora, nada máis. Sí, señor Iglesias non avanzou nada porque non o tocou. Leva 3 anos, pois sin tocalo. 3 anos. Señor Iglesias, hai unha gran diferencia entre unha foto e un recorte de prensa. Iso é un recorte de prensa. No. O señor González. Non é unha foto, é un recorte de prensa. É por o titulárome, non é por a foto. De todas, leva 8 anos no goberno. En ese goberno tamén foi conselleiro de urbanismo. Concelleiro de urbanismo. Fai uns meses, a compañeira Isabel preguntou polo Pesón, e rogo se preguntas, e a vosa resposta, pois como sempre, con vitimismo crónico, equeístas, escapistas, justificando a parálisis e a falta de traballo, pasándolle a pelota a outros, esconderse detrás de funcionarios e algo máis que me vou morder a lingua. E que sí, e que non, e que como non temos un delineante, non se pode facer un Pesón. Eu creo que se fora para calquera outra carallada das vosas, seguro que aparecían tropecentos delineantes. De todos os xeitos, un Pesón non fai un delineante, senón un equipo redactor, máis excusas, por parte deste goberno, Moaña, Bueu, Marín, Vilaboa, Vigo, teñen un Pesón e tradúcese en crecemento e planificación que fomenta o progreso e a economía dun concello. Aquí en Cangas, con este goberno, nada de nada, nin Pesón, nin comercio, nin aparcamento. Iso sí, para o tasazo da basura andan finos. Cangas pudo ter un Pesón en xuño do 2025, como si sale na prensa, como si lle puso Monsa, nese cronograma. Xullo do 2025 pudo ter Cangas un Pesón. Pero este goberno deixa as funcións de gobernar para todas e dedícase a enredar para uns poucos.
se coa Eroski, se coa Rúa, se coa actuación número 5, se coa actuación de 27 de Masó ou a escandalosa parcelación encuberta da capela de Santa Marta. Para todos eses desarrollos teñen que ir da man dun pesón para integralos e desarrollalos en tecido de crecemento uniforme e sostible. Un planeamento puntual o que se genera son futuros problemas, comunicación das infraestructuras e servicios. Un planeamento puntual é un parche, non a solución, e aínda por riba acabará generando futuros problemas que hipotecará o urbanismo de Cangas. Os cangueses queremos e necesitamos un pesón para todos os veciños, como ten Moaña, Bueu, Marín, Vilaboa e agora Vigo. Faltamos nós, como sempre. Abrimos a segunda quenda de 3 minutos. Señor Prieto, que non está. Señora Portas. Señor González. Bueno, en primeiro lugar, quería darlle as gracias por dicir que eu levo 8 anos na corporación, pero eu, con todo o honor do mundo, hai 8 anos era conserje desta casa. Así que, polo tanto, non podía ser membro da corporación. Eso xa para empezar. En segundo lugar, eu si fui un conselleiro de urbanismo, e trouxeron o plan, e tamén o jardei aí, pero fixen mandarlle de volta o inventario de bens, que era o que nos solucionaban os problemas, non o plan xeral en ese momento. En ese momento todo o mundo estaba de acordo en que había que facer o inventario de bens. O inventario de bens? Sí. Aquí, sí. Aquí cada un... Non entramos en debate. Bueno, pero ainda... Rafa. Cada un, pues tampouco es cierto lo de los 8 años y más lo tengo que tragar, porque está grabado aí. Entiende? Porque hai que saber. Eu fui un conselleiro de urbanismo un ano. Entrei na corporación no 2020. E despois volvín a entrar no 2024. Así que hai que ter cuidado co que se dice. Do resto do plan xeral todo se andará, porque a ver quen é o interesado que quer poñer o cascabel ao gato, porque de reunións e muchas historias va todo, pero a la hora de la verdad vemos lo que queremos e lo que deseamos, nada máis. Ben, eu non quero alongar este debate, creo que é estéril manter este debate no pleno e creo que é mellor que o teñamos donde vostedes mesmos din na súa moción, que pode ser bastante máis útil. Simplemente, Sinari, volve vostede a insistir en que podíamos ter un avance, volvo a insistir, podíamos ter un avance, que non é o mismo, un avance. E todo o resto de cousas das que vostede falou, a unidade de actuación número 5, as outras... Bueno, a unidade de actuación número 5, efectivamente, hai uns promotores que posúen a suficiente porcentaxe de chan para intentar desenvolvelo, que por a súa iniciativa se está traballando nese tema. A outra unidade de actuación da que vostede falou, que esa non se está traballando en absoluto, e non creo que se faga, evidentemente. Respecto da Rúa, bueno, xa sei, non lles gusta, vale? Temos asumido neste lado da bancada, pero en todo caso, como nos consideramos que esa si é necesaria pola falta de terreno municipal para infraestructuras sanitarias, pois evidentemente estamos lle dando prioridade. Pode non estar de acordo, pero nos consideramos que sí que hai que darlle prioridade. En canto do Eroski, creo que vostede e Maseu temos xa falado bastante sobre ese tema e, evidentemente, eu xa lle dixen a miña opinión e non o tería feito como se fixo. Pero a estas alturas, e desde o ano 17, está aprobada. Non por esta corporación actual. Ahora hai que comelo. Entón, eso por todos os que foi vostede aí sacando nesa segunda intervención. Bueno, xa o da capela de Santa Marta xa
Eso sí, eso xa vamos a deixalo. Para empezar, nas normas subsidiarias de Cangas está a capela clasificada como equipamento, vale? O sea que xa está, ten unha certa protección xa, non se preocupe por ese tema. E nada, eso é o desglose que vostede saca de asuntos extraños. Bueno, pois menos mal, me parece que moitos non hai e desde logo extraños bastante poucos. O tema do pexón, sí, vamos a intentar sacarlo adiante. Se lle dixen antes, aínda me queda un ano máis que vostede. A ver se consigo sacar algo máis. Pecho propoñente. Sí, para algúns o tempo lle debe de pasar pois moi despacio, pero en vez de ser 8 mellor, pois son 7, pero están aí. Tamén ao mellor pois para algúns o mellor as modificacións puntuais que ter un pexón. Pero bueno, vamos a deixar aí tamén e punto. Por maio do ano 2023, algún partido prometía elaborar un inventario de bens e aprobar un pexón participativo en concordia cos intereses veciñais que poña a persoa no centro. Esta é o programa electoral do PSOE de Cangas no ano 2023. Papel mollado, promesas que non se cumplen. Outro partido que prometía a tramitación dun plan xeral consensuado, transparente, participativo, onde priorizará a racionalidade e o interese público, regularización e xestión da ampliación do solo industrial, tramitación cos distintos organismos e administracións dun plan de vivenda accesível para mozos e mozas, familias con vulneración socioeconómico, introdución do pexón, medidas de protección para impedir a destrucción do noso patrimonio natural e cultural. Este é o programa electoral do BNG de Cangas no ano 2023, máis papel mollado, promesas que non cumplen, parole, parole, parole. Tanto uns como outros, PSOE e BNG, a vista dos seus programas electorais incumpridos e o valor que lle dades as vosas promesas, podedes volver a levalo no ano 2027, a ver se vos cola, e volvedes a engañar outra vez os que vos votaron no ano 2023. Volvendo á realidade dos veciños Cangas, e os cangueses necesitan un pexón. Cangas merece, dunha vez por todas, ter un pexón. En agosto do 2024, o Partido Popular deulle o apoio ao goberno para continuar con ese pexón e van pasando os anos e aquí non se fixo nada de nada. Cangas pudo ter un pexón en xullo do 2025 como documento ou como documentou o equipo redactor Monsa. Pero este goberno prefire o urbanismo á carta que un pexón para os 26.711 cangueses. Como diría a miña abuela, non traballar tanto que vos ides serniar. Moi ben. Ten memores que diga vostede que este goberno fai un pexón á carta cando estamos aínda pagando a débeda da hipoteca que vostedes lle deixaron ao Concello. Primeira bomba de profundidade, 3,5 millóns, e o segundo que falta por pagar, que estará ao caer. Eso sí que é deixarlle unha hipoteca ao Concello. Eso sí que é deixarlle unha hipoteca ao Concello. E o Goberno responde, e o Goberno está saneando o Concello. Sí, bueno, pois sería. O caso é que a hipoteca está aquí e nos non a deixamos. En todo caso, vale, non vamos a entrar en diálogo. Perfecto. Moi ben. Ben, pois igual estaba ben. Claro, debe de ser por eso. Creo que deben de saber hasta en Sevilla. Pero bueno, vamos a pasar a votar. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Queda aprobado por 11 votos a favor. Por favor, paramos os diálogos. Pasamos ao seguinte. Sí. Está grabado, si quieres que se... No, equivocaste. Creo que deberíamos ver. Está en vídeo. En todo caso, queda aprobado. Que máis vos dá?
Digo, eu non o sei. Non vai a cambiar o resultado. Vamos a repetirla. Está ben. Vamos a repetir el resultado entonces. Serían 12 votos. En esta sería abstención, Esquerda Unida. Claro, os 10 votos do Goberno se absteñen. Sí, a vitoria do Partido Popular. Ben, pasamos entón ao quinto punto da orde do día, que é a moción do Grupo Municipal do Partido Popular sobre os arranxos dos vieiros municipais. Doulle paso ao propoñente. Moi boas noites a todos. Creo que debemos... Non sei que pasa, porque hai tanta risa, non sei por que se ríen. Eu creo que deberemos, xa que levamos un pleno bastante tranquilo, creo que todos debemos un pouco, pois, ter un pouco de respeto polos demais. Eu creo que tanta risa, señora Xiana, e non sei a que ven. A vostede lle parece moi simpático isto, pero este é un pleno que está mirando aquí moita xente e moita xente desde o seu domicilio. E creo que non é un cachondeo. De todas maneiras, vou a tranquilizarme tamén, porque creo que debemos levar un pleno tranquilo como estamos levando. En todo caso, nós desde esta moción vou a resumir un pouco. Nos levamos xa varios anos denunciando o mal estado dos viales municipais, denunciando o mal estado dos viales provinciais e autonómicos. Desde aquí, desde a bancada do Partido Popular, fomos quen de denunciar todos este anos, sin que nos fixera moito caso, incluso a veces pois tardando en emparchar, digo, cando aquí moitas veces eu polo menos teño denunciado que hai camiños viais que xa non se poden emparchar. Hai que, de alguma maneira, asfaltalos, porque hai moitos camiños, moitas estradas que están desastrosas. Neste caso, nos levamos os tres. Levamos as municipais, levamos as autonómicas e levamos as provinciais. Eu quería preguntarlle, señora alcaldesa, se van a retirar a vosa proposta, a vosa moción de... van a entregar en esta ou van a seguir con ela? Porque outro día falamos con mellor... van a seguir con ela aparte, non? Moi ben. En todo caso, nós desde aquí o que pedimos, o que piden os veciños, xa que temos que entender que este ano foi un ano atípico, tamén é certo, choveu moito, é certo que a vosa excusa de toda a vida foi sempre que chovía, pero este ano é certo, choveu, é certo, tanto para uns como para outros choveu. Ese é o problema, ese foi un dos problemas que non se poida emparchar. De todas maneiras, tendo en conta isto, e coñecendo o estado lamentable nos que se atopan moitas destas camiños, rúas, travesías, carreteras, etc., pedimos que se traballe para poder dar unha solución a cada veciño e veciña, que cada día meta a roda do seu vehículo nunha fochanca, sea esta municipal, provincial ou autonómica, que quede claro. Por todo o exporto, presentamos as seguintes propostas de acordo. Que se teñan en conta todas e cada un dos informes e solicitudes que se reciben neste Concello e tras un estudio das mesmas se procedan a arranxar todos os viais municipais que o precisen, seguindo un plan de actuación en función das demandas veciñais e da urxencia da actuación. Segundo, que se elabore un informe das vías provinciais e o seu estado, así como dos viais autonómicos e seu estado, e se faga un traballo de reclamación á administración competente para que se arrasen os citados viales. De momento, nada máis. Sígase rindo, señora Xiana, sígase rindo. É un cachondeo. Sígase rindo. Por favor, non entramos en alusións persoais. Cada un é libre de rirse e o que se pica ajos mastica. Eso decían na miña casa. Cada un se ríe do que lle apetece. Vamos a ver, por favor. É que non entendo, non sei por que interpreta que se están a rir de vostede, igual lle fai gracia algo que di, non é mesmo rirse de alguén que rirse con alguén, por favor. Home, que non me parece que se eu me río, eso teña que ser unha falta de respeto para alguén. Oi, bueno, vale, veña, xa está. Vale, veña, xa está, así que somos todos sempre tan elegantes, todos os días, todas as veces.
Veña, eso é unha falta de respeto. Eso sí é unha falta de respeto directa e aberta. Non é o mesmo, non. Porque usted está verbalizando unha falta de respeto e aquí nadie verbalizou ninguna falta de respeto. Ahora os molesta, pero cuando lo hacía tu compañero Isabel... Sí, o sea, en fin. Vale, ben. Pois entón estamos de acordo. Veña, neso estamos de acordo. O primeiro que hai que facer é guardar silencio. Veña, vamos a seguir, por favor. Veña, teñamos a festa en paz. Vamos a abrir, Sagri, por favor. Abrimos a primeira quenda de 5 minutos. Señora Prieto, señora Portas, señora Martínez. Bueno, boas tardes a todas por parte deste grupo municipal e como non podía ser de outra maneira. Gustaríame recordarlle que todos sabemos que aquí hai 5 parroquias, algo que algunha das súas compañeras debería de recordar no Parlamento, cousa que me sorprende que defenda no Parlamento infraestructuras e aquí pois ya traspasa vostede, a verdade? En primeiro lugar, recordarlle, señor Fran, que ata agora os cartos que pagamos todos os veciños e as veciñas de Cangas foi para pagar a boa xestión do seu partido e da débeda gracias aos convenios urbanísticos firmados por vostedes cando gobernaban. Estamos a pagar cartos con intereses e cos cartos de todos os veciños e as veciñas de Cangas. Como todos sabemos, este ano o tempo perxudicou moito todas as estradas, tanto municipais, provinciais ou autonómicas. E iso fixo que fora imposible arranxar os buratas ata que chegue o bo tempo con bacheo ou con asfalto, como se fixo co plan de reasfaltados no Keniata, Carril do Non, Cunchido e outras vías municipais. Vostede din que non traballamos. Bueno, entón vamos a refrescar. Fran, cando te toque hablas. Pleno, tranquilo, caramba. Xa miro eu. Por favor, podo hablar? A ver, de verdade, vou a empezar a chamar orden a todo o mundo. Xa está. Só hai que estar caladiños. Cando non é turno de un, estamos calados. Xa está. Jova, que conocemos todas as normas. Bueno, Fran, Sagrario, o que sempre decides, ainda eu dixo o seu compañeiro fai pouco, que nós non facemos nada de nada. Iso quere decir non traballar. No meu idioma non sei no seu, vale? Pero sí que me gustaría, facer un pouco de... expresar todo o que fixo este goberno. Longán, saneamento de Espírito Santo, Chamiceira, Estrela, Rúa Seixo, Branco e Limens, Camiño de Fondelos e Menduíña, Camiño de Inserto, Fonte de Gandón, Rúa de Campusas, peatonalización de Eduardo Vicente e Montero Ríos, reasfaltados, como dixen anteriormente, e comenzarán en breve as obras de Gruncheiros e Fonte do Galo. E moitas máis que se seguirán facendo. Ahora gustaríame saber, ou que vostede me dixese, cales foron as vías que arranxaron a Xunta de Galiza. Porque vostede aquí di que se elabore un informe dos viais provinciais e o seu Estado, así como os viais autonómicos e o seu Estado. E se faga un traballo de reclamación á Administración, tanto a Xunta como a Deputación teñen vixiantes e persoal cualificado como para que este Concello, co traballo que ten e o persoal que ten, lle faga o seu traballo. Polo de agora, nada máis. Seguinte intervención. Bueno, antes de nada, a verdade é que me gustaría recalcar que podemos estar absolutamente de acordo co fondo desta moción. É evidente que non podemos falar de mobilidade nin de accesibilidade se os viais non están nas condicións adecuadas. Ninguén está nesta corporación, penso que se sinte orgulloso e cómodo vendo nin fochancas, nin beirarrúas deterioradas, nin problemas de seguridade nas estradas. Compartimos tamén parte da análise das causas. Este inverno foi especialmente
especialmente duro para todos os viais. Este deterioro acumulado, ademais, polo tempo que teñen as estradas, problemas estruturais. Todo isto influe, o estado dos viais non é produto dun día, nin dos case 3 deste goberno municipal, 3 que non 10, como estades comentando todo o tempo. Penso que a anterior alcaldesa debe estar bastante ofendida con isto. Isto é consecuencia, como comentabades, de factores climáticos e estruturais. E aquí podemos coincidir, pero a partir deste punto é onde debemos falar con rigor sobre as competencias de cada quen e sobre as responsabilidades. O goberno de Cangas planifica e executa en función das posibilidades reais do Concello. Non prometemos todo á vez porque sabemos que iso nin é serio nin é viable e non xogamos coa frustración da veciñanza como moitas veces fan vostedes. Traballamos con planificación técnica e coa disponibilidade orzamentaria en cada caso ou con subvencións como as que tamén comentaba a concelleira. Non me vou a repetir explicando todas as actuacións que xa se viñeron facendo, pero sí que quería falar de moitas que xa están planificadas ou en fase de licitación, como é a Rúa dos Barreiros, a seguinte fase de Longán, a Rúa Telleiro, a subida Choupana, Rúa de Andalucía, Ramal de Paraíso, a Rúa Noria ou a Avenida de Bueu. Iso, para nós, é traballar dentro das nosas competencias e non lle reclamamos a ninguén. Sabemos que temos que facelo e traballamos para iso. Agora ben, cando falamos dos viais titularidade da Xunta, falamos como a Avenida de Ourense, a Estrada de Darbo, a de Vilariño, a Estrada de Bueu, a Avenida de Vigo, a Avenida de Coruña ou a Estrada da Madalena. E estes sí que son os eixos estruturais de Cangas, as que soportan máis tráfico, máis presión estacional e concentran, evidentemente, máis incidencias. Alguén se lembra realmente cando se fixo algo nelas por última vez? É aquí onde realmente eu quería facerlle unha pregunta directa á deputada, porque o pasado venres na Comisión de Infraestructuras no Parlamento Galego votou en contra de que a Xunta arranxara os viais titularidade autonómica. Ninguén lle pediu en ningún momento que a Xunta arranxara viais municipais, pero non entendo como o propio Partido Popular trae unha moción a este pleno para reclamar algo cando despois no Parlamento Galego votamos en contra. Non sei cal vai a ser o sentido do seu voto nesta moción. E, bueno, como non podo debatir directamente con ela, a verdade é que sí que me gustaría preguntarvos cales son as vosas responsabilidades como Partido Popular dentro das competencias do voso propio partido na Xunta de Galiza. Por outra banda, quería ademais lembrarlle a Xunta que conta coa Axencia Galega de Infraestructuras, que dispón de técnicos, enxeñeiros e persoal especializado que visitan ademais regularmente estes viais, moitas veces falamos con eles. Teñen capacidade técnica, teñen xa informes, teñen coñecemento suficiente de todo o estado dos viais. Penso que non necesitan que o Concello faga estudos nin inventarios. Bastante carga teñen, como comentaba a concelleira, xa os técnicos municipais en sacar adiante todo o que ten que ver coas competencias propias. O que corresponde é que a Xunta planifique, consigne orzamentariamente e execute, como ben comentaba a deputada na comisión no Parlamento. É aí onde Cangas leva demasiado tempo esperando, como por exemplo nunha senda que xa está o proxecto feito, pero non se dá executado. Ata de agora nada máis, grazas. Pecha o propoñente a primeira quenda. Bueno, seguimos. Eu creo que leín a moción, bueno, expliqueina con toda a propiedade. Creo que entenderon, se quixeron entender, a quen nos lle pedimos responsabilidades. E creo que desde aquí, se nos acordan, eu dito varias veces, que fun o conselleiro que de alguma maneira falou desta maneira que lle vou a decir. Cando hai algún problema neste tipo de actuación nas carreteras, tanto sean da Xunta como da Diputación do Concello, dicen caña a Xunta, caña a Diputación e caña ao Concello. Seguro que me escoitaron varias veces, seguro. Eu non defendo a ningún. Sei que a Diputación, a Xunta, creo que a Diputación 8 ou 9 carreteras que ten, creo que son creo que as que están máis, bueno, de alguma maneira mellor postas. Estou de acordo que a Xunta ten que arranxar as carreteras que lle corresponde, claro, como que non, é o que vimos a denunciar aquí, é o que pedimos. Pero que non se lles olvide unha cousa, Estamos a falar tamén de Cangas, e Cangas, nas 5 parroquias que temos, eu sempre lle digo a señora Sagrario, porque sempre me di que ela tamén pasea, mire, eu teño un defecto mellor ou unha virtud. Eu cando vou, por exemplo, a Io
ou a Coiro, e vou a dar un paseo, me fijo se hai unha bombilla, se hai un bache, me vou fijando, é un defecto que teño, para despois o mellor chegar aquí, facer un rogo e explicalo. Eu non sei se vostedes fan iso por as parroquias. Por exemplo, non é por nada, outro día estuveron en Ío, estuveron co carnaval, ben, fijaros en algún momento se había algún bache, se había algunha fochanca, se había que arranxar algo, porque eu que non miro iso, quere dicir, están as carreteras como están, non sei que proxecto teñen de momento para arranxalas, que tempo. Agora esta semana, según parece, non vai chover tanto como choveu estes meses pasados, que é certo, que é verdad, que este ano a chuvia foi un factor moi importante en que non se pudiera facer moitas cousas, tanto de uns como de outros. Pero eu me pregunto, que proxecto tenden vostedes? Porque tamén lle comentaba ao señor Antón, non fai moito tempo, que lle comentaba, non vale só ahora emparchar, non vale só emparchar, porque en parchar hai moitas carreteras que hai que asfaltar. Porque é certo, porque asfaltando, mire, eu vou a poñer un caso, vostedes só acaban de falalo, en Frente Familia, a subida a Chupana, iso é un desastre, é un desastre. Depois quería facer aquí unha queixa tamén, para que non quede no olvido, porque a empresa de aguas, para chamalo así, para que a xente o entenda, está conectando, pois, a agua en diferentes casas e ten o defecto de abrir a carretera, deixar, como deixaron outro día encima de Vila, botando area, viu a chuvia, levou toda a area, e agora os veciños teñen que estar botando cemento porque ali non aparece nadie. Entonces, eu lle rogo que foran por a Choupana, por a Serra Poniente, e aí montaron varios chalés. Bueno, pois hai 4 ou 5 traídas de agua das que veñen da carretera hacia as casas, que miren vostedes como están, que todos os días os coches teñen que dar botes por culpa de non facer ben as cousas. Outra das cousas que creo que saiu na prensa é o alcantarillado. O alcantarillado ten que estar ao nivel da carretera. Hai moitas carreteras que non están. Problemas para as motos, bicicletas, pois agora os novos estes vehículos, os patinetes e demais. En todo caso, o que sí quero é que entendan que nesta moción o que estou pedindo é que se arrasen as carreteras das 3 administracións. Non me veñan con contos. Vostedes para contas teñen a outra. Para pedir a Xunta, para pedir a Xunta, para pedir a Xunta. Dedíquense ao seu. O seu é Cangas. Cangas e Cangas. E por desgracia, Cangas, amigos, está fatal. Fatal. Non o digo eu, non o digo eu solo. Que tamén o podo decir como veciño. Está fatal. E vostedes parece que todo é unha risa, un cachondeo, e pois non se arranxan. E agora me gustaría que, se na segunda me podieran decir cando teñen pensado, pois, non sei, emparchar, arranxar, porque a Xunta, o que creo, que polo menos señalizou algo, 30, 40, ben, pero vostedes non señalizaron nada. Hai baches en Cangas que son un peligro constante. Quen lle paga aos ciudadanos de Cangas as rodas que estropean? As pagan vostedes? As pagan vostedes? Eu creo que non. Pois ese é un gran problema tamén. De momento, nada máis. Ben, abrimos entón o segundo turno de 3 minutos. Señora Prieto de Nega, señora Portas. Ben, bueno, desde a Alternativa queremos comezar por dicir que evidentemente o fondo da moción estamos totalmente de acordo. Non nas formas desta corporación fai un rato, pero sí no fondo da moción, o queremos deixar bastante claro. É evidente e é unha realidade, pois, as fochancas, os problemas para os viandantes, o problema para os vehículos, e tamén é unha realidade que, bueno, o tempo adverso que deste ano, pois, non é o normal que leve sucedendo nos últimos anos. Entón, o problema é cando se van a arranxar polas circunstancias do tempo neste inter, que ainda por riba que fai empeorar a posibilidade. Non vamos a utilizar isto como arma política. Sí que creemos que o que é un debate que non debe converterse nun intercambio de reproches entre unha administración e a outra, porque tal como falan vostedes, ni xan ni perillán. Están todas que dan pena. Entón, non é unha cuestión diso, resulta que as carreteras non saben de cores políticas e todas teñen fuchacos. Entón, o que debería existir é un plan xustamente para reclamar as administracións que correspondan, que resolvan
o problema que teñen e a outra administración que faga o plan nos seus vieiros. A situación é a que é. E que, por desgracia, sí que é certo que moitos dos problemas deses vieiros actualmente non ven do propio vieiro, sino das canalizacións de saneamento que hai por debaixo, que esa é outra. Ben? O sea, porque as fuchancas non solamente se fixeron porque chovera agora máis de 40 días, non? Por eso, desde a Alternativa, o único que decimos é que, evidentemente, vamos a apoiar a moción, pero que para resolver un problema integral como en este momento, porque estamos falando que é un problema bastante serio de todas as carreteras, sin intentar mezclar coa moción que ten o BNG, porque é unha cousa parecida, o que nós exiximos é unha planificación, unha coordinación institucional, unha reclamación seria ás administracións as que correspondan neste sentido, que se negocie o que se teña que negociar, igual que se fixo con algúns outros vieiros, e unha información clara de como se vai a priorizar ese plan para os veciños e para as veciñas, porque se ben é certo que é unha pena que veáis como Serra Nacente, que non fai tanto tempo que se asfaltou, que se ancheou, que supuxo unha inversión grande deste Concello, en este momento volvamos a toparnos con fuchancos e, ademais, co segundo problema que temos na rede de abastecemento e saneamento, que a empresa da auga ten a santa costumbre de botar area e tirarse meses e meses e meses sin asfaltar, os veciños, nun afán de botar unha man, porque hai que dicilo así, botan formigón, e despois o asfalto pois dá problemas encima do formigón e temos fochancas. Entón, Señora Victoria, ten que ir rematando. Que reclamen o Concello, pero que non o fagan con formigón, porque despois as obras traen os problemas indefinidos que nos traen. Ben, rematou o seu tempo. Seguinte intervención. Bueno, a empresa de todas as reclamacións que temos están metidas nun expediente, están por Excel, porque van a ir por parroquias, a non ser algunhas que estean moi profundas, pero non se podían facer, incluso hoxe, falando na reunión da AXI, polo tempo que fai, porque se hoxe que chove faz e mañán volva a chover, pois o material vaise. Entonces, xa está planificado. Despois hai outras carreteiras, como pode ser Ramal de Paraíso, que iso non se vai arranchar solo con bacheo. Iso ten que ser, de feito, hai un proxecto xa para el, onde hai que cambiar toda a canalización, igual que na calle Noria e noutros sitios. É certo que hai en algúns sitios que está lavado por debaixo, nin con bacheo, nin con asfalto é suficiente. Entonces, pouco a pouco hai que ir cambiando as redes de saneamento, porque non sirve de nada botar asfalto cando dentro de pouco hai que cambiar porque se afunden as carreteiras. Polo de agora nada máis. Eu simplemente quero aclarar o que xa comentei no punto anterior, que a día de hoxe fixéronse asfaltados en varias estradas, como en Rodeiriña, Carril, Fonte Pesada, Cunchido, en Longán, que ademais se cambiou o saneamento e as pluviais. Prazos podemos dar da Rúa dos Barreiros, Rúa Longán e Rúa Telleiro, porque estaba no plan máis provincia, entón ten que rematarse no que queda de ano, entón entendemos que en outubro esta obra debería estar rematada, e despois hai outras planificadas como a subida Choupana ou a Rúa Andalucía que están previstas para meter nos remanentes do Plan máis Provincia 2024 que tamén terán que ser executados ao longo deste ano. En canto a Rúa Noria e a Avenida de Bueu, hoxe tivose unha reunión coa AXI, temos outra reunión para continuar avanzando e aí saberemos un pouco máis de prazos. Igualmente pasará coa Rúa Noria. Estamos planificando e facendo os proxectos para poder gastar remanente niso e tamén esperamos que se poida executar todo antes de que remate este ano. Esas son as que temos previstas, as prioridades realmente, oxalá puidéramos priorizar, pero as prioridades son urxencias, son obras de moito custe, xa que levan saneamento e pluviais, ademais do asfaltado, e por iso, necesitamos tamén colaboración de outras administracións como a que se fixose coa AXI e tamén de subvencións. Entón, pois
pois pouco a pouco iránse arranxando. Pero a verdade é que xa que reclama a todas as administracións, sí que me gustaría que falase tamén de algún problema que hai nalgúnha vía autonómica, porque só lle escoitei mencionar problemas que hai nos viais municipais. Ademais diso, o plan de bacheos está xa contratado, entón esperemos que a semana que ven deixe de chover e xa podan empezar con ese plan de bacheos. Evidentemente non vamos a bachear nas estradas que temos previsto asfaltos, nin mellora de saneamento, nin unha renovación integral. Vaise priorizar as que, segundo os veciños, pois estén peor. Simplemente dicir que para min isto trátase, como comentei antes tamén, de coherencia. É dicir, se no Parlamento votamos en contra de algo e vimos aquí a reclamar o mesmo, eu sinceramente non o entendo. Eu se fora votante do Partido Popular non entendería por que no Parlamento votamos en contra de arranxar os viais da Xunta e aquí estamos pedindo que o Concello faga estudos para que a Xunta arrase os viais autonómicos. Simplemente era a pregunta, non entendo. Grazas. Pecha o propoñente. Eu o que non entendo, señora Xiana, é que a súa compañeira este sempre co mesmo, que si nos deixamos e os outros deixaron. Eu creo que aquí vimos todos. É certo que tamén sempre o digo, hemos de estar no nicho metidos e a culpa seguirá sendo do Partido Popular de Cangas. Hemos de estar metidos dentro e ainda nos han de botar a culpa a nós. Pero bueno, vostedes levan aquí casi 3 anos, ou 3 anos. Me gustaría saber, van facer 3 anos, 3 anos, 2 anos, van facer. Que agora estemos nesta situación non vende agora, O ano pasado pasou o mismo, o ano anterior pasou o mismo, e pasou o mismo, lle vou a decir, mire, pasou o mismo en asfaltados, pasou o mismo en desbroces, pasou o mismo en podas, tarde ou non se fai, parques infantís, loxas e pedras, porque hai que falar tamén diso. Saben que de que hai que falar? De que nunca falan. Fíjense vostedes, se non visitan ni as parroquias para mirar os baches, fíjense vostedes, o teñen aquí, o centro, a zona bella. Pasan vostedes por a zona bella de Cangas? É un auténtico desastre. A calle real, a calle máis importante de Cangas, se pode decir, por cultura, onde está. Vostedes pasan por a calle real? Non pasan por a calle real. Eu lle dicen, non diga que sí, porque non pasa, porque se pasara, arranxaría como está a calle real. Mire, eu cando estiveron arreglando a Plaza da Estrella, yo comentei, cando a fagan e a preparen, fíxense un pouco na calle real. Non sei, non fixeron caso, porque a calle real está que non pode máis. E como ela, moitas das calles onde a xente cae, a accesibilidade para a xente con problemas de andar, problemas, como se viu aquí un rapaz un día, un chico cego, tamén nos semáforos, non se fixo nada. E vostedes me están dicindo que ahora van a asfaltar, ojalá, porque primeiro aquí o que estamos a falar é de Cangas. Cangas, a Xunta que veña, que arranxe, que haga de arranxar, máis tarde ou temprano non lle vai quedar medio que arranxala, A Diputación tamén, pero estamos a falar dos veciños e veciñas de Cangas. Vostedes teñen que pedir por aquí. Nós non somos goberno, o goberno son vostedes. Claro que, como pero como entón quen goberna aquí? Son vostedes ou somos nós? Hombre, eu non sei... Sagrario, para de entrar en diálogo. Eu non son Fran, goberno. disculpa. Dixemos que íbamos a manter silencio, vamos a manter silencio. De parte a parte, por favor. Bueno, eu creo que, de todas maneiras, a moción o que ven a decir, e creo que todos entendemos, eu, por miña parte, estou un pouco o que acaba de decir Vitoria, non vimos aquí por siglas políticas, vimos arranxar o problema. O problema máis crucial ahora mismo, pero non digan, vamos, a partir do luns, se poden, hai que empezar, porque hai baches por todos os lados. Entonces, intenten, canto antes, Está mellor. fora de tempo, ten que ir rematando. Xa acabo. Canto antes, mellor. E non se olviden, que parece que se olvidan, de que están en Cangas. E hai administración, tanto da Xunta de Galicia como da Diputación, nos outros concellos, eu non lle miro ningún problema. Vostedes miran algún problema, problemas, digo, tan acuciantes de asfaltado como hai aquí? Está moi fora de tempo, señor Saliño. Acabo, nada máis. Moitas gracias. Ben, grazas pola súa intervención.
estou de acordo co señor Soliño en que Cangas é a prioridade do goberno e a competencia do goberno. Precisamente por eso esta moción é un pouco un desatino, porque a competencia do goberno é o pobo e a nosa competencia é amañar os viais municipais, que é o que estamos facendo. Dende logo que nos gustaría amañar moitísimos máis. O que non podemos é poñernos a atender as competencias da Xunta de Galicia. Si, estádelo dicindo e se dixo en sede parlamentar que a Xunta non investía en Cangas porque o goberno municipal non o demandaba e non traballaba o suficiente. Pois eivos de decir que o voso traballo non vos está lucindo nada, porque hai outros deputados que van a facer fotos dos investimentos autonómicos nos seus povos. A ver se vai a ser que ao final o que lle pasa á Xunta é que non aposta por Cangas porque non aposta pola súa candidatura municipal. Porque este goberno si se reuniu coa ASI en diversas ocasións, cousa foi que se negou en sede parlamentar. Non, estou falando de cousas que se dixeron en sede parlamentar, como que esta alcaldía non se reuniu, non estamos en diálogo. Estamos en Cangas e esta é unha moción que afecta a Cangas e está dicindo que Cangas se faga responsable de informarlle a Xunta das súas deficiencias, pero voulle decir, ese traballo, Bío, por favor, eu non interrumpín a ninguén, ese traballo a alcaldía o fixo e se reuniu coa ASI. A alcaldía e o equipo de goberno está en coordinación mentira, está vostede mal informada e podo yo demostrar. E non lle digo máis, non só o reclamamos ante a ASI, non só eso. Pero déixeme terminar de falar, por favor. Vamos a ver, o que non pode ser é que se lle diga, pois voto yo fora. Se vostede ten tanto empeño en ir fora, eu cumpro yo gusto. Pero non se acabou. Eu estou usando o turno da presidencia para falar, vale? E quero expoñer os meus argumentos. E, sobre todo, porque teño que desmentir cousas que se dixeron en sede parlamentar, como decir que esta alcaldía non reclama a Xunta as deficiencias dos seus viais. Primeiro, que chove este ano, pero os viais da Xunta en Cangas levan mal desde fai moitos máis anos. E, segundo, que nós podemos dicir moitos viais que amañamos municipais, pero a Xunta non pode dicir ni un solo ris, non pode anotar un solo tanto no seu marcador dos viais de Cangas. E iso é unha realidade. É unha realidade, non é que estou inventando eu. E non só se reuniu a alcaldía e o equipo de goberno coa ASI, senón que, ademais, se presentaron alegacións aos orzamentos da Xunta de Galicia reclamando estes mesmos viais. A Xunta está farta de saber as necesidades de Cangas. E, de feito, esta mañán así non lo demostraron. Entón, ademais, para máis colmo, resulta que fan un anuncio, que isto está na página da Xunta, dicindo que teñen unha cantidad, un investimento récord de 71 millóns para este ano, 176 millóns hasta o 29, e logo de recursos, de recursos din que teñen 325 traballadores, máis 135 vehículos, 400 máquinas pesadas, que se unen aos outros 300 e veñen a pedir que sean os traballadores municipais de Cangas, que bastante teñen que facer, que lle fagan os informes, sino máis que hai que vir e abrir os ollos. Home, por favor. E logo que se negue, aínda por encima, o traballo. O goberno está traballando nos viais municipais e a vez o pode demostrar. E ademais reclamou a Xunta todo o reclamable. Entón, vamos a ver cal é o problema que ten o goberno da Xunta con Cangas e por que, habendo tanto diñeiro, non prioriza. Resulta que hai un investimento medio por kilómetro cadrado de 32.000 euros. Pois alguén se está quedando coa nosa media, porque a Cangas ata agora lle tocou cero. A moción fala dos viais municipales, dos viais autonómicos e os provinciales. Vostedes para nada queren falar dos municipales. Estoulle falando todo o tempo, señor Pío. Estoulle dicindo cales son os que arreglamos. Veña, remate. Si, da Deputación tamén, que problema teño eu? Están mandando seguidos solicitudes e vostedes non van. O que son máis listos os de Moaña que os de Cangas? No, por eso digo, si resulta que Cangas está pedindo ano tras ano
Todos os anos, reunións, estou-lle dicindo, nos reunimos en persoa e lle decimos, saben de sobra, a Avenida de Castroviejo, non estou falando do Faro de Vigo, non estou falando, non, mire, non se preocupe, mire, voulle decir, mira, xa o 19 de outubro do ano 23, 19... Mentira, eso é totalmente falso. E podollo demostrar. Ben, perfecto. Mire, non se preocupe. Ben. Mire, isto é xa de 25 de outubro. 25 de outubro e non caímos en provocacións, que non temos ninguna razón. Ben. Mira, bo día. Por favor, déixeme falar, voulle dar a información. Mire, este é un mail do ano xa 2023. Reunión coa alcaldesa de Cangas o día 3 de novembro do ano 23. E xa foi a primeira xuntanza. Motivo polo cal a alcaldía solicituda mantemento das beiras rúas, Avenida de Ourense, Avenida de Castroviejo, tema de pluvia, e sempre o mesmo, sempre a mesma reclamación. E a máis dígolle, é que están presentadas alegacións nos orzamentos da Xunta, por favor, envíen investimentos a Cangas. E é o que lle digo, Si resulta que en outros lugares, donde goberna o BNG, donde goberna o PSOE, van os deputados da Xunta a presumir, será que aquí, pola razón que sexa, será que igual fallan vostedes, igual non queren apostar pola candidatura de Cangas, pola razón que sexa, pois é o único factor que desentona. Curiosamente, é o único factor. Igual aposta... Igual, a ver se vai a ser que pensa que ten probabilidades en outros povos e en Cangas non. Pero eu me pregunto eso todos os días, como é que Cangas pedindo durante 20 anos, porque aquí hubo gobernos de todos os colores, e Cangas RQR, a ver se vai a ser que a súa deputada non está traballando por Cangas. Cantos euros pode presumir? E a señora Leticia Santos. Cantos euros pode presumir a súa deputada que tuxo para o seu povo? Porque aquí se traballa por Cangas. A quen? Que pouco vos luce o traballo. Pregúntelle ao señor Félix Cuncal. Porque eu podo decir o que se fixo no goberno, pero e a señora Leticia Santos como fan. Fan o mesmo que facemos nós. O mesmo que facemos nós. Que é reclamar a Xunta de Galicia que invista en Cangas. Está investindo. Sí, falta o primeiro euro que poida haber eu. Iso é unha evidencia. Se só pide beiras rúas, xa me dirá. Non, non pido beiras, como que pido beiras rúas? Pero que dice, home, que dice? Ai, por amor de Cristo. Sí, home, sí. Ala, veña. Vamos a votar. Sí, só pido beiras rúas. Ten toda a razón vostede. E as alegacións aos orzamentos tampouco non valen para nada. Está claro. Ala, sí. Hai que ir ao Parlamento tamén a traballar e a pedir cosas para Cangas. Por favor. Ojalá, eu que o poida ver. Cando chego o investimento, eu son a primeira que aplaude. A primeira. Por cierto, non podo decir o mesmo respecto da Deputación. Por se acaso non me escuita, muller. Quédese tranquila. Ben, é que me emociono, Isabel. Porque este tema me emociona. Porque son unha persona así, que se emociona. Por favor, manteña o silencio. Vamos a votar a esta apasionante moción. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Ben, queda aprobada cos votos a favor do Partido Popular e a Alternativa dos Veciños. Damos paso ao punto número 6, moción do Grupo Mixto sobre negociacións urxentes coa Sareb antes da subasta das vivendas da Regueira. Doulle paso ao propoñente. Ben, a nosa moción justamente ven referente ao que son as vivendas da Regueira, non? A prensa destes días informa de que o Sareb iniciou o proceso de subasta das vivendas da Regueira. Falamos de 23 vivendas unifamiliares que levan anos inacabadas, convertidas nun símbolo de crise do ladrillo e de oportunidade perdida en materia de planificación urbanística do noso concello.
Hoxe, porén, podemos converterse nunha oportunidade real para o noso concello. Cangas sofre unha crecente dificultade de acceso á vivenda, a presión do alugueiro, a estabilidade turística e a falta de parque público fan que moitas persoas, especialmente a mocidade, non poidan emanciparse nin desenvolver o seu proxecto vital no noso concello. Os datos públicos do Ministerio de Vivenda e a Xencia Urbana sitúa o prezo medio de alugueiro na nosa comarca entre 8 e 9 euros metro cadrado, que ven ser uns 750 euros mes, cantidades que superan ampliamente o recomendado como esforzo económico das familias. Esta realidade tradúcese en dificultades de emancipación, perda de poboación nova, envellecemento demográfico e desigualdade no acceso á vivenda. A alternativa non chega tarde a este debate. En 2022 presentamos un plan de vivenda estruturado en 4 eixos, no que xa se contemplaba expresamente a recuperación da urbanización da Regueira como bolsa municipal de alugueiro para a mocidade e familia, e xa tivéramos a reunión tanto co AXI como co subdelegado de goberno para mediar co Saref naquel intre. E en marzo do ano 2024 insistimos e volvemos a insistir en que Cangas o que precisaba era un plan municipal de vivenda e solo donde se contemplaran os diferentes eixos e necesidades do noso concello. Agora, coa subasta en marcha, o tempo apremia, e se o Concello non actúa, estas vivendas pasarán definitivamente ao mercado privado, perdéndose unha oportunidade histórica de ampliar o parque público municipal. Existen precedentes de convenios entre a Administración Locais e Saref para cesión ou xestión de vivendas destinadas ao alugueiro social. Tamén existen liñas de financiamento público para a rehabilitación e eficiencia enerxética que poderían facer viable a súa posta en uso. Cangas non pode quedar ao marxe mentre se decide o futuro dun conxunto residencial que pode ser clave para a súa política de vivenda. Entón, os puntos de acordo que marcamos foi instar o Goberno Municipal a iniciar de maneira urxente negociacións coa Saref antes da resolución definitiva da subasta das vivendas da Regueira, que, por certo, remata o 5 de marzo. 2. Explorar todas as vías posibles de adquisición, cesión ou convenio de xestión que permitan incorporar estas vivendas ao parque municipal. 3. Solicitar un informe técnico económico sobre o estado estrutural das vivendas, o custo da súa finalización, posibles vías de financiamento público, e dar conta ao Pleno no prazo máximo de 2 meses das xestións realizadas. Ben, abrimos entón a primeira quenda. Señora Prieto. Continúa o señor González. Pois, por parte do Grupo Municipal Socialista, pois, miraríamos ben este tema, pero eu creo que agora é un pouco tarde, porque isto xa está en proceso judicial, isto está como está, isto agora poñerse en contacto coa Saré, o difícil que é estes temas, empezaron as negociacións, igual cando cheguemos a Coruña, o juzgado o día seguinte adjudicou todo, porque a Saré non é dicirlle queremos las viviendas para nosotros. Coa Saré habrá que solicitar unha reunión, levar unha planificación, e aquí mesmo nos puntos da moción pon solicitar un informe técnico e económico inmediato sobre o estado estrutural das vivendas, custo de finalización, posibles vía de financiamento público. Isto, un informe destes non se fai da noite para mañán, polo tanto, que lle enviamos ao Saré? Dixemos, hai 23, non son 23 ou 25, me parece que había 2 de máis. Con tantos ocupas dentro, é o único que lle podemos mandar a Saré, porque nós ali non temos nada, nós como entramos. Nada máis por ahora. Boa noite de novo. Ben, compartindo desde o Grupo Municipal do BNG o fondo e os obxectivos desta moción, temos que deixar claro que non estamos por mercar vivendas ou terreos en mans da Saref. O BNG considera que a cidadanía xa pagou por todas esas propiedades. Cando se rescataron os bancos, e pagar 2 veces xa sería o colmo. Así que estamos por explorar todas as vías para que a Sareb ceda esas propiedades ao Concello para que podamos poñelas a disposición da Xunta ou buscando, como vostede di, financiamento para arranxalas, ou que ellas dé a Xunta directamente para o
tan cacareado plan de vivenda autonómico co que nos machacan todos os días. De feito, hai outros concellos onde a Xunta se fixo con propiedades da Sareb. Me parece que en Cangas, se non morrazo, moito non, pero bueno. E que non é admisible, o que non é admisible é pretender que o Concello se faga cargo de canta responsabilidade e competencia abandona outras administracións. Entón, xa deixando aparte o que comentou o portavoz do PSOE neste punto, sobre as dificultades por temas de prazos, xa lle digo, desde o BNG, calquer negociación coa Sareb para facerse con esas propiedades, que non é a única que ten no Concello de Cangas, si mercalas, en ningún caso. Sería unha auténtica vergonza que a xente tivera que pagar 2 veces por esas propiedades. Gracias. Partido Popular. Sí, boa tarde e noite a todos. Señora Portas, vostede está aquí a pedir casi unha milagre, non? Como imos facer ese traballón dende Cangas? Contactar coa Sareb? Traballar para que Cangas teña máis vivenda social ou protexida? É un imposible, non? Según acaba de contar aquí o señor González, bueno, é casi imposible. É pedirlle peras a un olmo. Señor González, Moaña xa o fixo. E xa ten os terreos. Significará iso que a Sareb pertence ao PP e que o PP aposta pola candidatura de Moaña, do Partido Popular? Igual é por eso. Pero Moaña xa o fixo e o que pide aquí esta moción é algo que se pode acadar. Fai falta traballar, señor González. Esa verba que tanto lles molesta. Pero iso que fai falta? Implicación, traballo e decisión. E ter un horizonte político no que a vivenda estea nun lugar privilexiado. Iso é o que fai falta. Despois, o señor Iglesias, bueno, fala vostede e creo que non leu a moción, francamente. Pois xa leu, entonces non entendeu. Non é o mesmo ler e entender. Di o punto 2, explorar todas as vías posibles de adquisición, cesión ou convenio de xestión que permitan incorporar estas vivendas ao parque municipal. Fala ela xa de cesión. Se a leeu, todo o seu argumentario decae. Entonces, non o entendemos. Nos xa sabemos que vostedes, claro, son os que máis entenden, os máis listos e os que millor saben interpretar, pero neste caso creo que non supo interpretar. Xa o pon aí e, ademais, xa o leu tamén a señora Portas. Entonces, bueno, creo que todos sabemos o importante que é a vivenda, creo que todos sabemos e somos conscientes de que é un dos problemas maiores, entonces non entendo a que ven tanto problema por tentar sacar adiante esta moción, non aprobala para guardarla nun caixón, sino facer o que aquí se pide. Creemos que é algo máis que razoable. De momento nada máis. Pecha propoñente. Ben, é certo que chegamos tarde, señor González, claro que chegamos tarde, pero non foi pola que está falando. O plan de vivenda está aí, os primeiros pasos coa Sareb se deron cando nos presidíamos esta corporación e o delegado de goberno que é neste caso responsable neste sentido das vivendas do Sareb e con quen se pode negociar estas cuestións estaba prol, non? E máis, nos remetimos. En ningún lado pon ademais, vamos tarde, pero non imposible, quero decirlles. Se miraron outras cousas en menos prazos, ben? É unha pena, sí, que nos teñamos que enterar pola prensa de que están en subasta e que non se fixo absolutamente nada en 3 anos por un expediente e unha negociación que xa estivera aberta. En ningún lado desta moción se fala a pagar nada. Comparto o fondo do que decía o concelleiro do BNG. Certamente, nós pagamos como contribuintes parte de todo ese boom do ladrillo, non? E as circunstancias que deron esa crise. E o Sareb foi rescatado e é propiedade do Estado, co cal nós tamén somos parte, co cal, evidentemente, pero que aquí non di ninguén, en ningún lado que se vaya a pagar nada, en ningún lado. E máis,
Neste ano pasado, 60 vivendas do Sareb pasan a mans do Concello en Lleida, sen rematar exactamente nas mesmas circunstancias que nós. Si queremos velo moito máis preto, propiedades do Sareb negociados por concellos, e xa non me meto en outras competencias, o sea, en outras administracións, se fixo en Vigo, se fixo en Ponteareas, se fixo en Narón, e onte puidemos ver na prensa o anterdonte en Moaña. É dicir, non é imposible. Si é certo que chegamos tarde porque non debería haber saído a subasta. Se tiña que haber negociado antes. Agora, o día 5 de marzo, reiteramos, remata a subasta. Sinceramente, e o digo desde a alternativa e o digo claro, oxalá se quede deserta, o digo moi claro, porque eu creo que é unha oportunidade para Cangas que se está deixando ir, é o momento para facer informes. Ninguén di que os técnicos poidan entrar nesa propiedade privada, se entraron en outros sitios, pero falémolo así. É dicir, o que se está pedindo é que se vaya con un mínimo dun informe ao Sareb para certamente negociar co mesmo. Saben perfectamente o que teñen nas súas mans o Sareb, non fai falta que nós lle fagamos un plano desa circunstancia. Falamos de negociar e de aproveitar o momento, porque, sinceramente, desde a alternativa creemos que vamos a perder unha oportunidade histórica en mans dunha xestión privada cando parte dese edificio o pagamos todos e todas con impostos, porque se é do Sareb e é do Estado, é do Concello de Cangas e dos veciños e veciñas de Cangas. E que eso non se traballe, sinceramente, creemos que é vivenda para a xente nova que se nos está indo deste Concello e que, sinceramente, existe tempo e prazo para ainda loitar por ela. Ben, abrimos entón agora a segunda quenda de 3 minutos. Señora Prieto. Señor González. Antón. Ben, deciría primeiro a voceira do Partido Popular que si o lin e que precisamente no punto 2 que vostede me leu do que non estamos de acordo é no punto de adquisición. Todos os demais estamos de acordo, non hai ningún problema. Limos todas as propostas que se fan aquí. A adquisición non estamos por ela, porque a adquisición implica esa obriga de pagar. Pero si non lo ceden, si hai algún tipo de convenio de xestión, estaríamos por la labor perfectamente. Apoyamos eso, sin ningún tipo de problema. Ben, e despois, sobre o tema de o Galla que quede deserto, direille que non é a primeira vez que a Sareb saca a subasta propiedades neste Concello. Non sería a primeira. E todas quedaron desertas. Por sorte, tal vez, a Sareb ten a manía de ou ten unhas expectativas sobre canto valen ou canto está disposto a pagar a xente por as súas propiedades que me parece que están un pouco fora de órbita, porque xa van varios intentos de negociación por parte de intereses privados en algúns desas propiedades e que non chegaron a bo porto. Non sei como vai acabar esta, evidentemente. Nós estamos dispostos a intentar esa negociación coa Sareb e, efectivamente, esperemos que, igual que as anteriores, tamén quede deserta e nos dé algo máis de tempo. Non pasa nada, tanto que me nomeou antes e agora que se esqueza, é curioso. Señor Iglesias, pois alégrome de que vostede dese a volta, e xa fale de cesión ou convenio que era o que eu non o interrompín. En ningún momento interrompín a ninguén. Entón pido o mesmo. Sí, que dera volta e que xa non solamente diga que non quere mercar, non? Xa estaba ben explicado. Creo que non hai moito máis que debatir. Creo que é algo que hai que intentalo, hai que traballar por isto e por cada inmoble que a Sareb teña hai que pelexar. A Xunta de Galicia tamén reclamou uns terreos, xa que vostede fixo referencia a él, non sei se lembra, pero de momento a Sareb non llos dá. Nada máis. Agora si precha a propoñente. Bueno, solamente quero facer unha aclaración, porque, bueno, me sorprendeu un pouco así un
un comentario non que fixo o concelleiro e, bueno, pois evidentemente eu non son mestre de lingua e me podía errar, pero a adquisición significa obter as vivendas mediante, podría ser compra, certamente, pedonación ou outros mecanismos como cesión, convenio e xestión. O que busca realmente é incorporar as vivendas ao parque municipal, o sea, é dicir, cambiar da titularidade, non adquisición como compra. Ben, se vostede atopa unha palabra que lle guste máis, non teño ningún tipo de problema, que conste. Eu non teño ningún problema, se esa vai ser o problema da palabra. Ben, pero bueno, quixen comprobalo porque un está ben que sempre aprenda algo máis. Nos para rematar, o que pedimos simplemente que non se siga deixando pasar o tempo. É real que temos un problema de chan, é real que temos un problema de que a xente moza se quede no noso concello. Se seguimos así e non é a administración máis cercana á nosa veciñanza, aínda que en outras cousas poidan ter competencia outras administracións, se non somos nós que nos preocupamos do futuro dos nosos novos, da nosa xente moza que se quede no noso concello, non o vai facer outras administracións máis lonxe de nós, non? A nosa moción solamente pide informes técnicos, traballo, estudios, vías de negociación e dar conta ao pleno. Non estamos pedindo cartos, non obriga a ningún gasto inmediato, non obriga a outro tipo de acordos, non? Se o informe di que non é viable, decidimos. Se non o pedimos, xa non temos esa opción, nin esa oportunidade. Nos escollemos actuar con responsabilidade. Creemos que é unha oportunidade histórica para o noso concello e se agora estamos a punto de perder a primeira parada do tren, que se pasa unha segunda vez, que non a perdamos. Ben, pois pasamos a votar a moción. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Queda aprobada a moción por unanimidade. Pasamos ao punto 7º da orde do día, que é a moción do Partido Popular sobre a elaboración dun PIA para desenvolvemento de vivenda pública. Doulle paso ao propoñente. Ben, se facemos unha enquisa, a vivenda debería ser ou é a principal causa de preocupación en casi todos os veciños e veciñas deste municipio, así como do país, non? Porque Cangas non é unha illa, non é unha excepción, e non existe a día de hoxe en Cangas ninguna proposta por parte deste goberno municipal para minorar este problema. A realidade é que non existe. E é un problema que nos atinxe a todos, porque a vivenda non debería ser un privilexio, debería ser algo accesible. E tal e como está hoxe o mercado tensionado, a vivenda supón, tanto en alugueiro como para mercar, casi un 40% dun salario medio. Entonces, entendemos que é necesario darlle unha volta a todo isto e, por que non, ser valientes, apostar por Cangas e pedir vivenda pública de protección autonómica. Porque, se facemos memoria, non? Creo que foi no ano 2004 a última vez que se plantexou un proxecto potente, unha promoción de vivenda pública. Foi un empeño dun alcalde comprometido que traballou por Cangas Arreo, José Enrique Sotelo. El tiña na cabeza facer vivenda pública e protexida en Cangas e a fixo. Pelexou por ela, puxo os medios e aí a temos. Vivenda de protección que deu acceso precisamente a moitas persoas que non tiñan posibilidades de ter por fin un fogar. E isto non é unha fórmula máxica, isto é traballo, isto é tesón e isto é creer nos proxectos e leválos a cabo. E iso é o que distingue moitas veces os alcaldes exemplares. Non hubo, despois de José Enrique Sotelo, un alcalde que fixera esta aposta grande pola vivenda. Non existiu que tuvese esta inquedanza, que tuvese a visión e que levase a cabo ese plan, un plan de vivenda pública de Cangas. Entón, creemos
que xa va sendo hora de que fagamos algo importante. Non esas 4 vivendas sociais que está moi ben, non? Grazas a recibir 200.000 euros de subvención da Xunta de Galicia, que podamos pôr a disposición, pero son 4 vivendas, non chegarían. Tamén damos a benvida a estas do Sareb sempre, todas son necesarias. Pero o certo é que na Cangas deste ano, 2026, o aluguer dunha vivenda está entre os 500 e os 700 euros o mes. Unha vivenda de segunda mano a 2.500 euros o metro cuadrado. Por qué? Pois porque vivimos nunha zona na que existe moito aluguer temporal, moito piso turístico, e isto o que fai é negar a posibilidade de que calquer veciño, veciña, mozo, moza de Cangas poda acceder a unha vivenda a un prezo razoable. Por todo isto, e como existen solos de titularidade pública e de titularidade privada, solos que se poderían destinar a políticas activas de promoción de vivenda pública, e sabendo que tamén existe por parte da Xunta de Galicia unha aposta por construir vivenda, está o facendo en todo o país, e por que non en Cangas? Por que non na comarca do Morrazo e plantexar que sexa en Cangas? Pedir que se faga un proxecto de interese autonómico, un PIA, que o desenrole totalmente a Xunta de Galicia, isto debería gustarlles, un instrumento que a través do IGVS poda garantir o desenrolo de vivenda pública nesta comarca e, por suposto, en Cangas. Nos creemos que sería algo necesario, que é algo necesario, que é algo que pode ser posible, pode ser viable, e que o que temos que facer é creer que se pode apostar, ser serios, rigurosos, traballar e solicitalo. E esta moción vai desto. De momento, nada máis. Abrimos entón a primeira quenda de 5 minutos. Señora Prieto. Señora Portas. Señora Martínez. Outra moción máis ou menos como a anterior, onde o Partido Popular pide ao propio Partido Popular que faga algo, polo menos neste caso sí que o recoñecemos. Estamos de acordo, a verdade, na moción, é completamente necesario instar as administracións competentes a actuar porque a situación é moi grave. Pero tamén temos que dicir que, polo menos a min, resulta chamativo e bastante demagóxico que sexa o propio Partido Popular que entra a este debate cando leva máis de 15 anos gobernando na Xunta, que quen ten a competencia en materia de vivenda. O acceso a unha vivenda digna, como comentaban, constitúe hoxe un dos maiores desafíos sociais que afrontamos. E non son Cangas, nin no Morrazo, senón en todo o país. Dende o BNG, o problema da vivenda non é unha cuestión puntual, nin un simple desaxuste de mercado. É un problema estrutural que condiciona a emancipación juvenil, a natalidade, a estabilidade das familias e mesmo o futuro demográfico, tanto de Cangas como da propia Galiza. A realidade é bastante clara. Temos salarios baixos, precariedade laboral, prezos de alugueiros disparatados, vivenda tratada como mercadoría e non como dereito, un parque público completamente insuficiente, especulación e concentración en mans de grandes propietarios ou tamén a proliferación do alugueiro turístico que reduce a oferta residencial estable. Non estamos ante un fenómeno puntual, estamos ante un modelo que deixou que o mercado funcionase sen contrapeso público. Dende máis dunha década, a Xunta non desenvolveu unha planificación autonómica potente de solo para a vivenda pública. Non consolidou o parque público amplo que permita regular o mercado. Non mobilizou tampouco de forma decidida a vivenda baleira. Non aplicou con determinación as ferramentas legais para declarar zonas tensionadas. Nin tampouco limitou eficazmente as vivendas de uso turístico. Agora falase do proxecto de interese autonómico como ferramenta, que pode serlo, que nos parece bastante viable, pero un instrumento administrativo non substitúe un problema de política estructural. Ademais, se queren facer un PIA, poden facelo sin vir a pleno, sin pedir permiso. Xa demostraron que cando queren actuar rápido polo interese autonómico, como vostedes din, non teñen ningún tipo de problema en facelo, senón mira de os eólicos.
Aí non hai dúbida de competencias, non preguntaban, non pedían mocións municipais. Por iso dá a sensación de que aquí o que se pretende é facer bastante publicidade e non executar. A realidade non pode convertirse nun luxo, ningún activo financiero. E cando quen ten a competencia leva 15 anos gobernando, non pode presentarse como se o problema fose alleo. Nada máis, grazas. Pecha a propoñente. Ben, señora Val, se adicara a súa mente, unha parte da súa mente, soamente unha parte pequeniña, a ser propositiva, en lugar de ser sectaria, pois chegaría por si mesma a conclusión de que para que a Xunta do PP construa vivenda pública en Cangas, ten que ir da man do goberno de Cangas. Señora Val, vostede forma parte do goberno de Cangas. Por iso traemos eso aquí, porque entendemos que vos non tendes a inquedanza, non se vos ocurre. E nos vos traemos unha idea para que sepades que existe, que está aí, que se pode pedir. Entonces, unha vez que coñecedes que se pode pedir e que está aí, que traballedes para toda a xente de Cangas para poder ter vivenda. Por que non? Vivenda pública, construída pola Xunta de Galicia. Non teríades que facer máis que traballar. Licencias, acompañar, ver cales son os terreos máis aceitados e a Xunta compraría, señora alcaldesa, eu xamais interrumpín a ninguén. Non o fixen. Bueno, pois revisen vostede. Así que pido o mesmo. Chame a orden tamén os da outra bancada. Por ese motivo, que ten que ser o goberno de Cangas o que acompaña a Xunta de Galicia, se trae aquí isto. Despois, vostede, eu entendo que non o pode haber, non? E non pode evitar irse outra vez a demagoxia e tal. Eu entendo que a vostede a vivenda non lle importa. Non lle importa? Non lle importa en absoluto, nin lle importa que se faga ou non se faga aquí. Vostede ven aquí, fala do todo o que quere, menos do que hai que falar. Se vostede quere a vivenda pública, ciñase o discurso da moción e dé a súa opinión sobre a moción ou o seu posicionamento. É do que se trata. Aquí non estamos a tratar dos eólicos. Traía vostede unha moción dos eólicos e tratámolos, sen problema ningún. Pero estamos a falar de vivenda. Creo que é algo que preocupa bastante máis as persoas de Cangas que o seu discurso demagóxico sobre os eólicos. Bastante máis. O certo é que non sabe como funcionan as cousas, e iso é preocupante pola carteira que vostede leva aquí. Moi preocupante, señora Val. A verdade é que se o goberno de Cangas, a través da súa concelleira de Facenda, non sabe que é necesario a súa interpelación neste tema, non hai moito máis que falar, señora Val. Nada máis. Ben, abrimos a segunda quenda de 3 minutos. Señora Prieto, ¿no? Señora Portas. Bueno, evidentemente a Alternativa dos Veciños vai apoiar esta moción porque, bueno, tal como marca a mesma e como sempre foi o noso ideario, a vivenda pública no noso concello e que xa se fai a estas alturas imprescindible. Certamente ten que existir unha petición por parte do concello para poder ter ese PIA e evidentemente nos vamos a dar o apoio. Turno para a señora Val. A verdade é que se vai a remitir os 5 minutos de intervención nunha palabra de mención comparativa co que pasou coa eólica, a verdade é que non entendo nada. Cando me toca falar das competencias municipais, falo. A moción anterior que presentastes, falei todo o tempo do que fai o goberno municipal coas infraestructuras municipais. Agora mesmo estamos falando de vivenda. Entón explico, dende o meu punto de vista, cales son os problemas de vivenda que hai en Cangas en todo o país. Non sei que é o que lle molesta, a verdade. Debería vostede tamén falar da competencia e da súa responsabilidade como deputada do Parlamento Galego. Non sei, iso non toca nunca.
Pero, bueno, eu a verdade é que vou a seguir con datos, porque non son invencións, nin falamos de nada. Creo que a xente importa e tamén o que fai a administración competente. E o Partido Popular leva 15 anos dinamitando a política social de vivenda na Galiza. Recortaron redor do 50% do investimento neste ámbito. Ano tras ano quedaron millóns de euros sen executar. O propio Plan de Vivenda 2015-2020 fixaba como obxectivo 870 novas vivendas de promoción pública e a realidade foi que se construíron apenas 40 en 6 anos. O Plan Resurbe marcaba 1.500 vivendas para rehabilitar e só se rehabilitaron 9. Eses son datos da administración competente en materia de vivenda. E agora din que en 4 anos van a facer todo o que non fixeron en 15 que apostan pola vivenda. Pero os feitos van totalmente na dirección contraria. Fan reformas fiscais que favorecen a constructoras e a grandes propietarios, negativa a limitar as vivendas de uso turístico, vetos a declaracións de zonas tensionadas ou ausencia dunha movilización real da vivenda baleira. Si realmente estiveran preocupados pola vivenda, que o seu discurso tamén yo compro e tamén votaremos a favor, teñen a oportunidade perfecta de demostralo, pero onde toca. Pero, bueno, nós solicitaremos o PIA e traballaremos coa Xunta e con vostede do Goberno da Xunta para que saia adiante todo isto. As ferramentas existen, pero a competencia e a responsabilidade tamén é de quen é. Dende o Concello podemos instar e colaborar, pero quen debe lexislar, planificar e executar non é o Goberno de Cangas nin o Concello de Cangas. Apoiamos, como dixen, esta moción porque o problema é real e completamente urxente, pero a pelota realmente está no tellado da Xunta. Se despois de 15 anos gobernando non hai un parque público suficiente, non é por falta de instrumentos administrativos ou porque os concellos non o pidan, é por unha falta de vontade política, nada máis. Pecha a propoñente 3 minutos. Ben, dende logo sabemos que vostede sabe de memoria o ideario do BNG, pero estamos a falar aquí de Cangas, as necesidades de Cangas, a vivenda de Cangas e como ten que plantexarse un PIA. E é, primeiro, unha iniciativa do Goberno de Cangas pedindo. Se nós non traemos aquí esta moción, o malvado Partido Popular de Cangas, se non traemos aquí esa moción, vostedes non houberan pedido PIA. E precisamente como sabemos que non o farían, porque aí están os datos, levan 3 anos, non se lles pasou nin pola cabeza, ata o de agora, pois entón nos traemos a moción para que vostedes dean o primeiro paso, porque está vostede errada. O primeiro paso ten que ser do Concello. Non pode vir a Administración a plantexalo sin que o Concello estea favorable a elo. E iso é algo que lle deberían enseñar tamén no decálogo, entende? Igual que lle enseñan aos outros puntos, que lle vayan facendo tamén os puntiños, sabe? Un e despois, en observacións, se sabe o que quere decir o un. E así vamos número a número. E así, a próxima vez non lo di completo. Non lo di completo. E iso é do que se trata, señora Val. O certo é que é bastante preocupante que unha concelleira de Facenda do Concello de Cangas veña aquí a soltar un rollo demagóxico para despois decir que, bueno, que está a favor do PIA, pero tal, e outra vez contra a Xunta de Galicia. Vostede está aquí, se quere estar no Parlamento, oiga, pelese vostede co señor Ríos de Moaña e que lle ceda vostede o sitio. E que é certo. Levan aquí toda a noite falando do Parlamento de Galicia, pero estamos en Cangas. Concello de Cangas, Pleno de Cangas, céntrense en Cangas. Bastante terán vostedes con arranxar o de Cangas. Se queren facer o PIA, me parece que é unha ferramenta que está aí, a están a utilizar. Normalmente era para as cidades, se está pasando para comarcas e a están a utilizar todos aqueles avispados. Como vostedes non tiveron a chispa, traemos aquí esta proposición, nada máis. Ben, estou de acordo coa señora Abal en que a política de vivenda da Xunta é nula e é sorprendente que se poida falar con semejante aire de suficiencia cando non perdono nada, estou intervindo, cando non se traballa dende a Xunta en vivenda porque non interesa priorizar a vivenda. Tuveron moitos anos gobernando para demostrar o que lles interesou ou non facer. E aí son feitos os que falan. Non son idearios, nin argumentos políticos. É o resultado. Nada máis, nada máis.
Quer dicir, pouco exemplo se pode dar, e como lles digo, traballará a Xunta moito na súa competencia de vivenda, pero unha vez máis que pouco lle luce o traballo. Sen máis, non ten o turno de palabra, vamos a votar. Vamos a votar a moción. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Queda a moción aprobada por unanimidade. Pasamos agora ao 8º punto da orde do día, a moción do Grupo Municipal do BNG sobre a mellora das infraestructuras viarias de titularidade autonómica. Doulle paso ao propoñente. Gracias. Comezarei repetindo unha frase do concelleiro do Partido Popular, Fran Soliño, na súa moción sobre estradas, por ao fin e ao cabo temos dúas mocións de estradas neste pleno, onde di, noutros concellos non están tan mal. Ten vostede razón. Noutros concellos non están tan mal. Non se actúa en Cangas. Nos traemos aquí esta moción en concreto sobre os viais de titularidade autonómica, vostede trouxo para falar de todas. Nos traemos sobre as de titularidade autonómica e non se actúa nesas viais en Cangas desde hai moitísimo tempo, e non sei se é que cando chegan a Cangas ven unha especie de linde ou fronteira virtual, e dai non pasan. Efectivamente, nos dous concellos veciños aí sí, pero cando chegan a Cangas se paran na fronteira. Na súa moción, tal vez coa fin de que ao final a xente non distingue ben de quen é unha estrada, de quen é outra, pois vostedes xuntan todas. Entonces, as carreteras están mal, é certo, pero todas as do Concello de Cangas están mal, a maioría da xente non sabe cal é da Xunta, cal é da Diputación, cal é do Concello, así que ao final veñen aquí. A maioría son do Concello, é a conclusión a que se chega e por iso xuntan todas. É mellor separalas un pouco, na súa moción xa lles explicaron aquí as miñas compañeiras cales son os traballos que se están realizando nos viais de titularidade municipal e agora vamos a falar dos das autonómicas, xa non lles queda máis remedio que falar deses nesta moción. Na outra era mellor seguir falando únicamente dos que correspondían ao Concello, que está ben, está ben falar deles. Agora vamos a falar dos autonómicos. Hoxe mesmo tivemos unha reunión na Delegación de Infraestructuras en Pontevedra. Debo decir que cando lles trasladamos a nosa disposición a colaborar no arranxo de viais de titularidade autonómica esta mañán, a súa resposta foi, entendo eu, que bastante positiva. Entonces, o que é unha pena é que teñamos que ser desde o Concello os que levemos proxectos xa feitos para viais de titularidade autonómica, para arranxalos, para facer un lavado de cara completo, tanto dos servicios como da parte do vial e das beirarrúas deses viais, e se non, aquí non se fai nada neses viais de titularidade autonómica. Pero non pasa nada. Como dixemos esta mañán na reunión con infraestructuras, estamos dispostos a seguir facendo. Vamos a levar, hoxe levamos un proxecto que era o primeiro tramo da Avenida de Bueu, pero tamén falamos de que pretendemos levar máis adiante a Avenida Ourense, o vial de titularidade autonómica que pasa por Aldán. Sí, bueno, ao mellor sí que, nunca se sabe, ao mellor noutros 4 anos temos tempo, xa veremos. En calquera caso, presentamos esa opción, esa intención, que foi evidentemente ben recibida, porque, como xa se comentou na anterior moción sobre este tema, eles son moi conscientes do estado no que se atopan os viais de titularidade autonómica. Moi conscientes. A veces, incluso, máis que os que vivimos aquí. Porque, efectivamente, os seus técnicos teñen un gran coñecemento deses viais, de cada un dos seus problemas. Nos plantexaron algunhas cuestións que non xa coñecíamos, pero eles coñecían algúns detalles a maiores. Entonces, non é necesario que lle fagamos, como vostede solicitaba, ningún tipo de informe, sábeno ben.
están dispostos a facer algún tipo de colaboración, pero sempre e cando o Concello leve as propostas. Moi ben, pois vamos levar as propostas. Pero temos que conseguir, e desto trata esta moción, que a Xunta de Galicia deixe de ver esa fronteira virtual cada vez que chega a Cangas. Que deixe de acabar as obras en Moaña ou en Bueu, na Portela. Todas as sendas que hai aprobadas, 11 en concreto, 11, desde o ano 2024, no Concello de Cangas, ningunha ten neste momento, xa non lo aclararon esta mañán, ningunha ten feito proxecto. Cero. E non se sabe cando van facer esos proxectos. Señor Antón, ten que ir rematando. Ben, sí, como teño outra intervención non hai problema. Continuarei máis adiante, pero espero que agora si falen dos viais de competencia autonómica. Ben, abrimos entón a primeira quenda, señora Prieto, señora Portas. No. Turno entonces para o Partido Popular e pecha o propoñente. Boas noites outra vez. Me parece fantástico que vos poñades propostas encima da mesa. Seguramente iso que fai tanto Moaña como Bueu, seguramente. Pero tamén é certo, señor Antón, non me vai levar ao seu terreno, non me vai levar ao seu terreno. A vostede o que interesa é que falemos das carreteras da Xunta de Galicia, claro, claro. Das súas non. Das súas non. É increíble, hai que ter papo, pero papo, e non digo que a Xunta ten que ter unha responsabilidade, pero hai que ter papo para viros aquí falar desta moción sabendo que vostedes non arrasan nada. Teñen Cangas manga por ombro e lle piden a Xunta de Galicia sabendo que vostedes teñen as carreteras completamente desfeitas e só veñen aquí a poñerlle ou de alguna maneira a complicar a Xunta de Galicia ou pedirlle algo a Xunta. Sí, hombre, sí, caña coa Xunta de Galicia, joder, e hai que pedirlle, pero pídanllo, ou fagan como acaba de dicir vostede, colaboren, oye, pois facemos isto, que seguramente é o que están facendo noutros concellos. O que pasa é que vostedes veñen aquí pois a culpar a Xunta de Galicia, así se falamos como da Xunta de Galicia, pois non falamos o de aquí, ni de Diputación, e me ven vostedes a decir a min que metemos 3 administracións, Diputación, Concello e Xunta de Galicia, e lle parece mal. É como se inventáramos, me lo está dicindo vostede, mira, fagan o que queiran, está claro que o que non chora non mama, e vostedes teñen que traballar máis, efectivamente, e pedir. Eu non sei por que os outros concellos poden e Cangas non poden. E despois que diga vostede que a Xunta de Galicia ten unha raya aquí, pois seguramente por algo será. Digo eu que algo terá. Será porque o goberno que está non é competente ou non pide, porque non falemos das subvencións que perderon vostedes, ou non pediron, ou pediron fora de plazo, porque aquí hai que decir de todo, Bueno, non estou falando con vostede, señora Sagrario, por favor, respecte o turno de palabra, hombre. É que de verdade, é que hai que ter... Increíble, parece que leva aquí toda a vida, señora Sagrario, joder, macho. E acabas de chegar, hombre. Que hai xente aquí que leva 20 e pico anos. Ai, Dios mío, joder, que maleducada eres, Dios mío. Que maleducadiña eres. Bueno, de momento non vou decir nada máis. Segunda e última quenda de 3 minutos, señora Prieto, señora Portas. Ahora tes o turno de decir o que queiras, así que, por favor. Pois fala. Pois agora abres o micro e falas.
Sí, pero pasan todos. Bueno, pero eu falei unha vez solo, eh? Pero non teño... Ao final aquí o único que se lle corta tempo é a min, que coste. Como a sempre. Como a sempre. Bueno, algunhas veces a Vitoria. Vamos a ver. Unha vez máis, tiña razón e na súa intervención pois obviou, evidentemente, o tema da moción e volveu aos viais municipais. Os viais municipais, nós xa falamos diso na moción que presentou vostede. É que non fixemos outra cosa que falar diso. Pero, unha vez máis, como eu pensaba, pasa de falar das autonómicas. Bueno, non pasa nada. Xa falo eu, unha vez máis. Seguimos. Vamos a ver. Nós estamos dispostos, como fixemos hoxe, e temos feito en múltiples ocasións anteriores, a solicitar as veces que fagan falta actuacións por parte da Xunta nos viais autonómicos. Ata o punto de que hoxe xa fomos directamente con proxecto para un vial autonómico. E seguiremos facendo porque, como dixen antes, a Xunta non fai proxectos nos seus viais. E como non os fan eles, teremos que facelo nós desde o Concello. Non pasa nada. Non pasa nada. Ao mellor quedan, tendo en conta que nós temos unha idea, que ao mellor non comparten, sobre como debe ser a mobilidade de Cangas, e que ao mellor non coincide coa da Xunta, preferimos levarlles os nosos proxectos, e se lles parecen ben e os aceptan, pois así, polo menos, queda a vila adecuada ao que nos entendemos que debe ser unha mobilidade moderna. En calquera caso, xa lle dixen antes, parece que hai boa disposición por parte da Administración Autonómica co que lle levamos hoxe. Esperemos poder chegar a acordos nese vial e noutros no futuro e seguiremos gastando recursos municipais en levarlles proxectos xa rematados. Porque se fora por eles, nada, é o que lle decía eu, seguimos esperando polas 11 sendas que ten aprobadas en Cangas a Xunta e que aínda non fixo ningún só proxecto sobre elas. Ningún. Pero están acabadas esas sendas, efectivamente, en Moaña e en Bueu. Acabadas. En Cangas non hai nin proxectos. Confirmado hoxe esta mañán. Entonces, algo terán que decir, algo teremos que reclamar. Nese sentido, non se trata só de que vayamos aí e lles levemos os proxectos e lles pidamos colaboración e lles ofrezamos colaboración. Tamén teremos que, como vostede di, o que non chora non mama, tamén teremos que decirlles, vostedes non están facendo o seu traballo. Vostedes non están facendo o seu traballo. Neste caso, a Xunta de Galicia. E na moción anterior que presentaron vostedes, no que respecta aos viais municipais, xa lle dixemos, nós estamos facendo o noso traballo na medida en que podemos e falta moitísimo. E se aceptou esa idea. Falta moitísimo. Pero vostedes, nada. Nada de nada. Non, agora abrimos a segunda quenda, así de 3 minutos. Anteriormente renunciaran a señora Preto, a señora Portas e a señora Martínez. Tes os teus 3 minutos. Acabo antes. Me alegro moito, señor Antón, que por suerte, por xa definitivamente se chega un acordo e que Cangas poida disfrutar. Tamén lle digo que hai que traballar. Hai que traballar. E a veces hai que ir a pedir, pero hai que ir a pedir. E hai que facer recursos, e hai que facer este tipo de solicitudes, porque as cousas solas non veñen, Eu lle vou dicir unha cousa, vostede di machaca, eu estou de acordo que a Xunta de Galicia ten que invertir aquí, como ten que invertir en Moaña, como ten que invertir en Bueu. Eu son o primeiro que digo, como veciño, xa non como concejal, como veciño, que eu estou á altura de calquer concello dos arredores. Iso polo menos, xa para empezar. Entonces, que vostedes vayan a pedir a Xunta de Galicia, me parece fenomenal. Que leven proxectos, me parece fenomenal. Que ellos acepten, según vostede, hai boa voluntade, non? Hai boa voluntade. Moi ben, fenomenal. Pero eu sigo dicindo que Cangas e Cangas
E Cangas é a pedir a Xunta de Galicia. Sí, señor, Cangas é a pedir a Diputación de Pontevedra. Sí, señor. Non se olvide, moitos dos proxectos que se están a facer en Cangas son de Diputación e de Xunta. Moitos dos proxectos. E lle vou a decir unha cousa, mire, e acabo. Lle vou a decir unha cousa. Mais que nada porque repite o tema de que si Cangas, carreteras de Cangas, que, a ver, di vostede que están, a ver, están no, teñen que empezar xa. Teñen que empezar a arranxar as carreteras fluviales de Cangas xa. Olvídese, a Xunta tamén, hombre, pero xa. Mire, sabe que lle chaman cal é unha persona hipócrita? A persona hipócrita exige algo que ela mesma non ha cumplido. E vostede lle pide á Xunta de Galicia que arranxe as carreteras da Xunta. Moi ben, pero vostedes, miña abuela decía tamén, a Dios rogando y con el mazo dando, y vosotros ni mazo ni ganas de hacer nada. Aí lo dejo, vostede faga o que queira. É o único que lle digo, que Cangas necesita un arranxo xa inminente canto antes das carreteras comarcales. Das outras tamén, nada máis. Bueno, o que acaba son eu, que tamén pecho este turno, non vostede. E direille que non sei como califica vostede exactamente, ao mellor ten outra palabra, o de feito de levarlles ao traballo feito a eles. Se iso non é traballar, non sei exactamente que é. Levarlles ao proxecto feito, non sei que será. Ao mellor tampouco é traballar para vostede, ao mellor tampouco é traballar. Pero non se preocupe, facemos os proxectos dos viais municipais, facemos os proxectos da Xunta e os que fagan falta, non se preocupe. Todos, para que xa non haxa máis excusas. E, desde logo, para que xa non poidan vostedes seguir dicindo que non traballamos. Xa facemos o traballo dos demais, a parte do noso. E xa está solucionado o tema. Xa non poden volver con ese argumento. Espero. Seguramente buscarán algunha maneira de volver a colocalo. Pero cando lle facemos nós o traballo a outras administracións, entón xa non sei o que é. Será que, non sei, nos apareceu o proxecto aí nun caixón de repente. Non o fixemos nós. Non sei. Vale? Entón, xa cansa esa parte. Esa letanía repetida constantemente de traballen e traballen, xa cansa bastante. Sí, efectivamente. E é a que estamos facendo. Exactamente. Porque os viais municipais que vostede está pedindo que se fagan, moitas partes deles xa llo dixeron as miñas compañeiras na súa moción, que van ir este ano. Ben, e aí tamén fixemos nós os proxectos. Tamén hai un traballo municipal detrás. Nos viais municipais, nos viais da Xunta, nos falta, nos da Diputación por agora non lles fixemos nós, teño que recoñecerlle. Solamente os pedimos. Vale? Moi ben. Sí. Esta mesma noite, en canto deixe de chover, é que, vamos, algunhas veces é un pouco ridículo este tema xa, Gracias. O digo sin acritude, pero nesta materia, se hai algunha administración que demostrou que non traballa é a Xunta. E se non traían a primeira muesca na barra de xeo de algo que fixera a Xunta en materia de vías, das súas vías en Cangas, que son a súa competencia. E vou a disentir con Antón que dixo, bueno, non pasa nada, levamos o proxecto. Sí que pasa, os proxectos non son gratis. E, efectivamente, ademais, hai que traballalos. Polo tanto, por favor, non me molestes o turno que estou falando eu. Pío, hai que predicar... Silencio aí, por favor. Voute chamar a orde. Hai que predicar co exemplo. Non é o teu turno de palabra. Non é o teu turno de palabra. Non estás no turno de palabra. E eu non che din o turno de palabra. Non é arbitraria. Eu son a presidenta. Eu son a presidenta desta corporación e distribuyo os turnos. Vale, entonces, non me moleste, non teño ganas de chamalo a orde. Ademais, usted sempre pide que se respeten os turnos e logo non o fai. Bueno, pois o meu non o respeta nunca.
Nunca. Bueno, pero eu teño a posibilidade de abrir este turno e estou falando, non é para todos. Estou facendo unha aportación como presidenta. Non, estou facendo unha aportación como presidenta, non é para todos. Bueno, xa está. Eu o que digo é que hai que presumir co exemplo. Entonces, traballe a Xunta de Galicia as súas competencias. Non é sempre estar a botarlle o morto aos concellos, as patatas quentes aos concellos. Por que? Porque nos concellos é onde ven a xente a chamar a porta. Entón, legislamos, e non só na autonomía, incluso dentro do Estado. Legislamos, pero logo os problemiñas os concellos, que total, os concellos son a carne de cañón que xa están acostumbrados a aturar con todo. Pero o que non pode ser é o que se gasta en redactar proxectos que a ASI non redacta, non se pode gastar en outros proxectos que podrían ser estritamente municipais. O que quero decir é que cada euro que non se gasta en unha competencia propia do Concello é, de alguna maneira, estar a roubarlle aos veciños. Porque se a ASI ten estradas, ten que pagar os proxectos para modificar esas estradas e reparalas. De outra maneira, estamos a derivar diñeiro que non debería de acabar en ese fin. Fágame unha pregunta, veña. Por que non acepta de forma gratuita proxectos de Aguas de Galicia para saneamento e abastecemento e si o Concello de Cangas lle paga a Aqualia proxectos para Cangas? Primeiro, o tema do saneamento sí é unha competencia municipal e esa é a parte que nós podemos asumir, efectivamente. Non a redacción do proxecto íntegro ou integral. Que lle faga proxectos de forma gratuita e sí que vayan a costa do Concello. Disculpe, señora alcaldesa. Son competencias diferentes. Eu, como voceiro do Grupo Municipal do BNG, me gustaría, poñer aquí encima unha cuestión de orde. Non me parece normal que o voceiro do Partido Popular utilice todos os plenos cada vez que vostede intervén para entrar aquí nun debate. Isto non é un debate. É un pleno. Entonces, o resto dos grupos creo que nos está fastidiando un pouco xa o tema. E normalmente eu non me expreso desta maneira, pero que xa hai un límite para todo. E creo que non é o momento nesto. Nos rogos e preguntas, todo o que queira. Todo o que queira, pero non aquí. Gracias. Ben, pasamos entón a votar esta moción. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Queda aprobada a moción por unanimidade. Por unanimidade? Entendí. A favor? Pois eu... perdón, eu pareceume que levantabades a man. Repetimos a votación, entonces. Victoria votou a favor? Sí. Non teño ningún problema, era por aclarar a postura, non pasa nada. Ai, Dios. Vale, pois entonces son 12 votos a favor e o resto abstencións. Veña, continuamos entón. Moción do Grupo Municipal do BNG sobre a loita feminista no 8 de marzo. Expón a propoñente, a concelleira. Dame un pouco de mal rollo porque non teño... Escoitaseme ben, sí? Non sei, que me dá un toque. Ben, boa noite a todas as persoas que quedan no pleno. Espero que esta moción non traia a cola que tiveron as anteriores, porque, bueno, para pechar, creo que é unha moción bastante amable na que todas deberíamos estar de acordo, todas as persoas. As portas do 8 de marzo de 2026, data no que o feminismo sai ás rúas en homenaxe ás loitas feministas que nos antecederon e en reivindicación dunha vida... Vale, isto hoxe... Vale. Desde o Grupo Municipal do BNG queremos insistir na necesidade de responder a un presente de rearmamento do machismo e avance do
totalitarismos, con máis feminismo. O mundo vive unha ofensiva de amenazas a dereitos elementais sexuais e reproductivos ou a posta en cuestión da violencia machista. Ao mesmo tempo, atopámonos nun momento no que a situación das mulleres galegas fronte ao relato imperante da igualdade conseguida está marcada por unha enorme desigualdade en moitos ámbitos, entre os que as portas do 8 e o 10 de marzo compre remarcar o socioeconómico e o laboral. Aínda que algún dos indicadores sí que nos indiquen unha lixeira mellora, está claro que a desigualdade persiste. Existe un maior número de mulleres desempregadas e inactivas que de homes. A taxa de actividade feminina segue por debaixo da masculina e na taxa de ocupación ocorre o mesmo e a taxa de desemprego feminina segue a ser bastante maior que a masculina. É preciso tamén recordar o diferencial negativo en contra das mulleres galegas se facemos unha comparación co Estado español e coa Unión Europea. As tasas de temporalidade femininas seguen a superar as masculinas e a temporalidade feminina é maior en Galiza que no Estado e outro aspecto a salientar ademais é que se constata o protagonismo das mulleres nos peores indicadores de temporalidade e precariedade. Aínda que habería moitos exemplos por debullar, compre ter en conta a interseccionalidade e como esta situación se agrava se temos en conta factores como a migración, a monoparentalidade ou a mocidade. É necesario sinalar, ademais, a enorme desigualdade que reflicte o ámbito das pensións e a consolidación da feminización da pobreza. Esta situación global de desigualdade ten unha expresión especialmente agravada no rural galego, con peores indicadores económicos e falta de servizos públicos e políticas específicas. Ante a complexidade desta situación, é necesario incrementar os nosos esforzos e impulsar novas ferramentas políticas e institucionais para avanzar sen conformarse con que a desigualdade permaneza e os dereitos legislados non sexan executados. Así mesmo, temos que reivindicar e recoñecer as mobilizacións do feminismo galego organizado, fundamentais na resposta ao machismo e no fortalecemento dunha axenda feminista galega que fai avanzar o noso país. E por todo o exposto con anterioridade, polo que o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego somete a debate e a aprobación polo Pleno deste Concello esta moción propoñendo a adopción dos seguintes acordos. 1. A Corporación Municipal do Concello de Cangas reafirma o seu compromiso coa loita feminista e o apoio ás mobilizacións e reivindicacións do feminismo galego organizado neste 8 de marzo de 2026. 2. Reclamar a Xunta de Galiza a promoción dun acordo de país para a creación do Instituto Galego das Mulleres como un organismo público que promova e fortaleza as políticas de igualdade de forma transversal en todos os ámbitos da vida social, económica, cultural e política de Galiza. Para tal fin, o Instituto contará con personalidade xurídica propia, orzamento propio, autonomía de xestión e plena capacidade de obrar para o exercicio das súas funcións e terá como obxectivo a promoción das condicións que promovan a igualdade e supriman todos os obstáculos que impiden, así como a eliminación de todas as formas de discriminación das mulleres na Galiza. E, por último, 3, instar a Xunta de Galiza a impulsar un novo marco de regulamento e orzamentario, incrementando a súa contribución para os centros de información á muller co obxectivo de reforzar e ampliar a rede galega de CIM, facendo especial énfase na creación destes centros naqueles concellos e comarcas nos que actualmente non existen ou están sobrecargados, impulsar a fixación de ratios mínimas de persoal e favorecer a contratación a xornada completa como mínimo de todo o persoal que sexa obrigatorio para a acreditación do CIM. Moitas grazas. Ben, abrimos entón a primeira quenda, señora Prieto. Señora Portas. Bueno, este é un tema que non entende de cores políticas nin bandeiras. A loita contra a violencia de xénero é unha responsabilidade compartida e a resposta debe ser unitaria, sin instrumentalización política. No Concello de Cangas levamos anos traballando na Mesa de Igualdade. É un espazo totalmente de consenso no cal participamos todos os membros desta corporación, ademais de moitos colectivos do noso Concello, co cal nos sentimos todos e todas representadas nel. Ali se elaboran exactamente os nosos comunicados e, ademais, sempre se fan de forma unánime. Nos representan a todos e a todas. Por iso, a alternativa non vamos a entrar na votación desta moción, porque creemos que o risco de romper esa unidade que tanto nos custou manter é un erro. O pedimos e o reiteramos nos últimos 3 anos o 8M. Temos unha mesa de igualdade que fai un comunicado cal todos asumiríamos como declaración institucional.
e coñecemos esta moción do BNG para traer exclusivamente a este pleno. Consideramos que hai outras datas e outros momentos para poder facelo. A nosa responsabilidade é seguir traballando. Donde? Na Mesa de Igualdade. Para iso formamos parte da mesma. Donde? Como? Con un acordo global. Para que o 8M sexa un día de recoñecemento e loita conxunta e nunca unha división nin de siglas, nin de cores, nin de bandeiras. Seguinte intervención. Turno para o Partido Popular. Boas noites. Bueno, como hoxe, esta noite está salindo aquí moito a pasear a Xunta de Galicia, eu vou na sacar un pouquiño máis. Na Xunta, aprobouse en 2023 a Lei 7/2023 para a igualdade efectiva de mulleres e homes de Galicia que, primeiro, elimina a discriminación por razón de sexo en todas as políticas públicas. Segundo, obriga a integrar a perspectiva de xénero en leis, programas e políticas. E terceiro, promove o seguimento e a avaliación dos plans de igualdade no ámbito laboral e nas políticas públicas. A Xunta ten programas concretos en funcionamento como axudas económicas directas ás víctimas, dende 200 ata 800 euros en diferentes pagos, atención psicolóxica e xurídica, incluída atención a menores que sufriron violencia machista. E terceiro, a Rede Galega de Acollemento, como vivendas tuteladas, casas de acollida, centros de emerxencia. En 2025, a Dirección Xeral de Igualdade contou cun orzamento de 28,3 millóns de euros para reforzar estas políticas, con máis de 8,2 millóns en axudas directas, 5 centros de atención 24 horas para víctimas e o fortalecemento da rede de acollemento. A Xunta financia máis de 80 centros de información á muller, máis de 80 en toda Galicia, e financios o 100%, o de Cangas tamén. As partidas aumentaron máis do 30% en 2025 e estás a traballar nun plan integral para a súa renovación e impulso. A Xunta destinou recursos para favorecer a participación económica das mulleres no ámbito laboral. A Xunta financia medidas concretas para mellorar a conciliación, máis de 9,4 millóns en 2025. Apoio a servicios como madrugadores escolares, campamentos, bolsas de coidados ou formación. Isto busca reducir a carga de coidados que afecta de maneira desproporcionada ás mulleres. Ademais das prestacións económicas, a Xunta realiza estudios e iniciativas para mellorar a resposta institucional. A Consellería de Política Social e Igualdade tivo un orzamento histórico en 2025 de 1,323 millóns de euros, con reforzo explícito de partidas de violencia de xénero, conciliación, igualdade no emprego e apoio social. En Galicia se fai política de igualdade con feitos. Plan de igualdade vixente, o Plan Estratégico de Galicia 2022-2030, dispón de informes de seguimento e avaliación anuales. E tamén se cumple coa participación incorporando organizacións non gubernamentais, entidades sociais, interlocutores medioambientais, asociacións de mulleres e organismos vinculados á igualdade de xénero e á non discriminación. Deste xeito, refórzase a participación cidadá, tal e como recolle o propio plan. En Galiza, a igualdade non se predica, practícase. Hoxe en Galicia, 7 de cada 10 empregados públicos son mulleres. 7 de cada 10. Iso é paridade real. Máis contratación femenina, máis estabilidade, máis presencia nos sectores estratégicos, máis medidas reais. O Goberno galego aposta pola igualdade con feitos. Polo de agora nada máis. Pecha a propoñente. Bueno, está moi ben que se fagan cousas. Creo que estamos de acordo todas as persoas que estamos aquí en que todas as institucións temos que pular pola igualdade real. Moitas grazas á concelleira Portas, porque sí que ten razón, e ti tamén estás, Vero, en que o CMI creo que, e non é porque agora conxunturalmente o presida eu ni moitísimo menos, pero creo que sí que é un órgano de consenso e que funciona moi ben. Creo que o levamos demostrando, creo que xa se demostraba antes de que nos estivésemos, e creo que sigue funcionando moi ben. Pero a moción está falando de outras cousas. Está claro que a Xunta fai cousas, tamén pode haber algunha crítica, que teño aquí algunhas críticas, se tal as digo na segunda quenda, pero simplemente se estamos todas de acordo en que a igualdade ten que ir para adiante e a conciliación obviamente entraría dentro desa igualdade,
por que non creamos un Instituto das Mulleres que está funcionando moi ben a nivel estatal? A nivel estatal non me voy a meter que funciona ben ou que funciona mal. Creo que o Instituto das Mulleres, desde que entrou, está funcionando moi ben, porque non o facemos un galego. E, ademais, en canto aos CIMs, que está claro que cada vez están máis sobrecargados como a sociedade en xeral, agora estamos falando de igualdade, pero creo que todas estamos de acordo en que a sociedade en xeral e o benestar está un poquinho en precario. Entón, se vos, desde a Xunta, pulades moitísimo polos CIMs, que sí que facedes, por que non se pode facer máis? Porque hai algúns CIMs, como ti saberás, obviamente porque preparaches a moción, que están pendentes de pechar, como de Ourense. E tamén hai outro organigrama que se van cambiando, como a Secretaría das Mulleres, que tamén houve un cambio aí, e parece ser que non foi a mellor. Entón, está claro que facemos cousas todo o mundo, e eu agradezoche que visibilices ese traballo, porque creo que é moi importante, pero aquí simplemente traemos a moción unha para reivindicar que esteamos todas xuntas e que haxa representación de todos os partidos, como sempre, no 8M, que é o vindeiro domingo, pero tamén porque se poden facer máis cousas. Polo de agora nada máis, grazas. Abrimos entón unha segunda e última quenda de 3 minutos. Señora Prieto, señora Portas. Bueno, desde a alternativa vamos a reiterar, é dicir, temos unha mesa de igualdade que non solamente se ten que xuntar para facer un comunicado día 8M, e sinceramente volvo a reiterar que non é que estemos en contra do fondo da moción, pero si estamos en contra do momento da moción. Parece que solamente nos acorda o 8M cando é o 8M e solamente nos acordamos das violencias de xénero cando é o 25N. Este ano, por desgraza, está saldándose con uns números que mellor non mencionemos. Evidentemente existen enormes deficiencias en todos os servizos a nivel autonómico, a nivel estatal. Se está facendo, pero non o suficiente en ninguna desas administracións, e en todo caso é a nosa mesa de igualdade onde nos sentimos representadas todas e todos, onde se pode facer un comunicado solicitando a esta corporación que achegue a moción ao órgano que consideremos oportuno, e nesa mesa onde podemos pedir que se cree o órgano que consideremos oportuno. É dicir, é aí, neste momento, sinceramente, co ano que nos está caíndo en cuestión de violencia de xénero, o ano que nos está a supoñer a conxelación das pensións e a situación que lle pasa ás viúdas e ás viúdas nos nosos concellos. Traer esta moción a uns días do 8M, sinceramente, quitar protagonismo para nós a situación que estamos a vivir, e facendo cunha sigla é para nós pois simplemente marcar unha bandeira como se fai en outros tipos de reivindicacións. Queremos que non é o momento nin o lugar. Existe unha mesa de igualdade, que o reiterei antes, que ten todas esas competencias libres para discutir, falalo, chegar a un acordo e chegar cun escrito a esta corporación, donde estaríamos todos de acordo para apoiar e para aprobar e acercar a aquelas administracións que consideramos oportunas. Sempre hubo moi bo consenso, moi bo ambiente nesa mesa de igualdade, e reitero, considero que este non é un tema que debería debatirse, debería ser un tema que por unanimidade chegue sempre a esta mesa, porque senón así nos van as políticas e así temos as situacións que temos nas nosas rúas. Seguinte intervención, turno para o Partido Popular. Bueno, teño que decir que estou de acordo con Victoria e con Leo tamén, de que aquí a mesa de igualdade funciona ben, pero realmente eu no último pleno, no de novembro, que en decembro non hubo, preguntei cantos cartos habían investido no día do 25N, porque penso que realmente dentro do Concello sí que se podían facer máis cousas. Eu estou de acordo con esta moción, porque ao final todo o que sea implicarse nesta causa, que é un problema real que temos na nosa sociedade, está ben. Pero dende Cangas, dende o Concello de Cangas, que nun pleno se traia esta moción para pedir a Xunta de Galicia, eu estou de acordo porque a Xunta de Galicia o que se pide nestes puntos só o vai a facer sí ou sí, salga o que salga nesta moción. Entón, non sei, penso que dende Cangas se podía facer un pouco máis, porque eu teño aquí o voso programa electoral de cando repartistes en 2023, e o que tedes por este tema é pois aderirse ao programa de Biogen. Moi ben, todo de acordo,
pero de verdad que neste tema solamente adherirse ao programa de Biogen, o sea, o que prometestes xa o cumplistes. Non se vai a seguir avanzando, nin se van a facer máis cousas. Si tantas ideas hai e tantas ganas temos de facer cousas, por que non se fan? A ver, o que pasa é que, claro, tamén hai que ter partidas económicas, pero que están nas vosas mans a aprobalas. Non se pode coller e dicir non temos cartos para, como foi nese momento, comprar unhas candeas, porque no manifesto en todo falábamos de encender luces, e despois collere por adherirse á Asociación da Lingua Galega solamente por adherirse 2.500 euros. A ver, aquí ou hai cartos ou non hai. Despois pedimos un desfibrilador para poñer alá e non hai cartos cando valen 1.000 euros. Jolín, e para isto de verdad non podemos poñer unha partida económica para facer algo vistoso que nos gusta a todos e que podemos darlle visibilidade a este problema. Ademais, que tamén me parece que esta moción traela a este pleno hoxe é politizar isto. Politizalo, sí, politizalo. E a min o que non me está gustando, e vou vos a dar a miña opinión personal, hubo aquí un minuto de silencio por unha víctima de violencia de xénero na que eu acudín con algúns dos meus compañeiros e marchamos, abandonamos, porque cando empezaron a ler o manifesto, no segundo ou terceiro párrafo, o que había era non sei que porque as políticas da Xunta de Galicia... Como si Alfonso Rueda fora a matar ali a rapaza, vamos a ver. Non hai que meter a política nisto temos que estar todos unidos. No. Pero ti imagínate aquí a nosa cara cando chegamos aí a facer un minuto de silencio e de repente escoitamos iso. O sea, é que xa nos están acusando co dedo. Se eres do PP non podes participar nun minuto de silencio. Home, non pode ser. Na Xunta fíxose. E rematando porque xa pasaron os 3 minutos. Nada máis. Xa din a miña opinión. Boas noites. Ben, solo por aclarar, porque estaba eu presente en ese minuto de silencio. No, que fale. No, solo para que o saiba. Fala. Ese manifesto é o da Marcha Mundial das Mulleres, non é do Concello de Cangas. O fai ese órgano, que é o que convoca os minutos de silencio. Digo, para que non vayas a pensar que... E, de feito, o leen así en todos os concellos, pero creo que só marchastedes vos. Araceli, eu aquí... Por aclarar. Eu aquí acudín a un minuto de silencio que se facía por esa muller asesinada. Vale? Perfecto. Eu foi o que escoitei, e así como escoitei do manifesto, dicir, porque as políticas da Xunta como que están beneficiando a que hai estes problemas na sociedade, collen e marcheime. Porque eu non vou a participar niso. Pois se non sodes capaces de aturar unha crítica cando ven dun órgano de consenso, simplemente que non é do órgano municipal, é un órgano maior, é a Marcha Mundial das Mulleres que emite ese comunicado que se lee igual en todos os concellos que convocan ese momento. Foi no minuto de silencio, eu non sei quen o fai. Non foi no minuto de silencio, se chega e se lee o manifesto. Eu fun a un minuto de silencio, non fun a ningún manifesto, non fun a ninguna marcha, ni ninguna andaina. Equivocaste de acto, porque se convoca sempre da mesma maneira. Foi nun minuto de silencio por unha víctima. Non é un minuto de silencio, se fai unha concentración e se lee o manifesto. E se convoca sempre da mesma maneira. Sei, non, porque ademais fixen os cartéis e os publicitei. Podes pechar a intervención. Ben, Vero, creo que xa te contestamos do de novembro, que obviamente non foi por cartos, senón porque non se conseguiu unha empresa que nos poidese poñer as candeas, vale? Deixouse un correo na que se cada persoa, como fixemos cos mandiles no 8M, podía levarse unha candea ou 2 ou 300, que non pasaba nada. Pero non foi por cartos. Sí que é verdade que a partida de igualdade, obviamente como concelleira de igualdade sempre intento aumentala, pero sabedes que está dentro da partida de benestar, a partida de benestar ten o SAF levase moitísimo e máis que se debería levar, entón a partida de igualdade está bastante reducida, de feito son 8.000 euros ao ano, vale? Entón con 8.000 euros ao ano, pois facemos o que podemos. Invito vos a todas a ir ao 8M porque creo que vai haber unha sorpresa moi grata. Despois, se queres, tamén te conto canto nos costou esa sorpresa moi grata. E creo que podemos ir todas xuntas o vindeiro domingo nesta manifestación e reivindicar os dereitos de todas e de todos, porque, ao final, a igualdade inclúe o 100% das persoas. Pouco máis. Moitas grazas. Ben, grazas. Pois pasamos a
votar a moción. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Queda aprobada cos votos a favor do Goberno neste caso. Ben, este era o último punto da orde do día. Como sabedes, temos a disposición dos concelleiros as dacións de contas. Deixaríamos agora o tempo para rogos e preguntas. Doulle paso a Vitoria en primeiro lugar e logo dou vos turnos a vos. Ben, saber se xa se tramitou a solicitude do tema do peche do Valados da vía rápida, tamén se fixo a petición á Xunta dos semáforos no Paso de Pións do Keniata, se vou rápido. Tamén me pregunta se se fixo algún tipo de xestión con respecto, bueno, o taluz que caiu en Moaña, pero que nos afecta a nos na saída, porque puxeron uns, bueno, nos fastidiaron dos carrís de acceso á vía rápida, entón o CEDA é minúsculo e houve varios problemas aí de casi accidentes, entón realmente nos afectan moito máis os veciños de Cangas dese uso, entonces queríamos saber se de alguna forma fixestes algunha reclamación neste caso á Xunta. Temos problemas con diferentes semáforos, o dixen nos plenos anteriores, o volvo a reiterar, para non repetir sempre o mesmo, vos digo que temos problemas bastantes no da parada de autobús de Santo Domingo, así xa vou todo coa Xunta e depois vou cos municipais, para poder rematalo pronto. Bueno, volvo a reiterar, este é o cuarto pleno de que teño pedido accesos a expedientes desde o BRAN e ainda non conseguín que alguén me diga por que non me dan acceso a eles, o reiterei varias veces, sigo sin ter resposta. Ben, bueno, hoxe temos unha nova secretaria, entón a ela non lle vamos a pedir, non pasa nada, pero bueno, yo trasladarei por escrito o secretario habitual. Correcto, bueno, cando veña o pobre, non creo que... Non vai vir. Ai, non ven máis. Bueno, pois lle dedicamos que sea feliz en su nuevo destino. Joder, que me puxelte nun apuro, que a ver que lle dixo. Correcto. Si últimamente non se foi polas casas dos pobres, pido que se vaya, porque estou vendo uns movimentos enormemente raros. E entendo que non hai ninguén, non está ningunha vivenda designada a ninguén, non? Si hai alguén, vale, pois logo pode ser eso. Vale, logo xa me quedo tranquila. Eso, o vin eu, vale? Entón, como si que é algo que non se fai, vale, pois logo xa está. Como tedes avanzado os problemas que hai neste momento no pabillón de San Roque no de Castrillón, se xa tedes os informes ou non, como tedes o tema, mo fan chegar, e que, por favor, pasedes pola Rocha e por San Pedro, porque tiveron moitísimos problemas coas choivas dunha forma preocupante, vale? E entón lle gustaría aos veciños que pasedes por ali para que eles vos expliquen que problemas están tendo agora nesas dúas zonas por todas as choivas caídas, vale? E ponnos listo. Vale, eu quería saber como está o proxecto do Parque de Calistenia, que hubo casi unha aposta firme aquí cando se presentou o proxecto e quería saber como estaba, se hai novidades, se non hai, se sabemos onde se vai por, se hai partida ou non. Iso por un lado, e me gustaría que me contestaran por escrito, se pode ser. E despois tamén, moitos veciños piden de xeito reiterado que se faga un plan para a zona de Balea, vale?, para priorizalo, para unha actuación de asfaltado, porque ir por ali, é casi como, non sei, ir a Timanfaya para quen coñeza o parque. Entón, facer o rogo de que a ver se pode priorizar, xa que vamos a facer tantas cousas de asfaltado, é unha zona moi transitada, nada máis. Nun primer momento, creo que vamos a ter que ampliar os rogos e preguntas a rogos, preguntas e felicitacións, vindo o grado de satisfacción que presentan algúns concelleiros co estado
en que se atopa Cangas. Entonces, dende fai mes e medio, a avenida de Moaña está coas pedras todas levantadas. Entonces, xa no anterior pleno insinuei algo, pois, en algún momento, rogo que as pasen por ali e que as reparen. Segundo, unha pregunta que sería como vai o expediente de expropiación do camiño de Punta Couso, ese que se aprobou por unanimidade e non sei en que queixón o teñen guardado. Bueno, está Sergio, si queres. Sí, Sergio. Boas noites a todos. Quería, facer dous rogos ou preguntas. Entonces, o primeiro, outro día no Faro saliu que dende Moaña vaise solicitar o mercado excelente para a praza. Espero que este ano, se xa temos o proxecto do ano pasado presentado, feito e todo demais, espero que dende o Concello fixérase o traballo oportuno e que non Moaña leve unha subvención e que Cangas quedemos ás portas como ano pasado e contando que é o centenario da plaza. Entonces espero que este ano si teñamos a sorte de que poda recibir Cangas parte desa subvención. E despois quería falar sobre o vertido de hidrocarburo no depósito de Ourelo. Non sei se queredes que faga preguntas, se podemos falar e vades poder responder neste momento. Non sei como queredes. Sí, a primeira pregunta é saber cando foi informado o grupo de goberno sobre cando foi informado do verquido o grupo de goberno dende a UTE. Sigo preguntando? Non respondedes agora, entonces? Non? Por escrito, pero que as preguntas do mes pasado non as contestastes. Sí? Vale. Entonces, as preguntas vou facer as preguntas, vale? Cando foi informado dende a UTE o verquido, sí? Que actuacións se puxeron en marcha tras eses primeiros avisos? Se existe algún protocolo específico de actuación ante indicios de contaminación por hidrocarburos no abastecemento? Porque o goberno local non emitiu ningún aviso á poboación ata o 5 de febreiro? Tamén considerar se o goberno municipal ve compatible a súa política de transparencia manter durante case un mes sen comunicación pública un bypass por contaminación de hidrocarburos. Sobre a constancia en medios de veciños que acudiron a urxencias por posible ingesta de auga contaminada, cantos foron notificados oficialmente ao Concello e que seguimento se realizou destes afectados? Se existen analíticas específicas sobre hidrocarburos na rede, non analíticas as que fai a UTE, sino analíticas específicas de hidrocarburos. Por que se tardaron 16 días en avisar sobre a realización da inspección con Augas de Galicia nas naves implicadas? En principio, con isto chegaría. Unha máis. Que medidas tomou o Concello? Buenas noches. Quería hacer 7 preguntas. La primera, ¿cuándo tienen previsto colocar unos espejos en la zona de Coiro? La segunda, sí, en la Rosada, que hay 3 espejos rotos.
La segunda, si se hizo alguna gestión para solucionar el problema que está en la salida de salidas y entradas del colegio CEIP de Coiro. La tercera, ¿cuándo tiene previsto sacar el reglamento de uso de las instalaciones de Rodeira? La cuarta, ¿cuándo está previsto sacar el convenio de gestión de comedores? La quinta, la situación y si tienen previsto abrir el centro social que está ahí al lado donde está la policía local. Y digo, la sexta, lo mismo que comentó antes Victoria, la situación de los pabellones de San Roque, Coiro, Romarigo y la de Espiñeira, los 4 pabellones que están afectados. Y la séptima y última, pues si se hizo alguna gestión para solucionar los reiterados cortes de luz que hay en el Espíritu Santo. Bueno, boas outra vez. Nada, é rápido. Vamos a ver, eu quería preguntar, aquí na Alameda Nova hai unha bandeira de Galicia que non ten escudo, está sola, non sei que motivo é por a cal esa bandeira está aí, sin escudo, sen nada, rogaría, pois iso, que fagan algo, porque non é unha bandeira normal, me dicen, un escudo non representa nada. A ver, tendría que levar escudo, non? Despois, si podemos cambiar estas de aquí, porque xa dan un pouco de vergonza. Estas que están aquí están un pouco xa tamén, pois, intentar cambialas, non? Me gustaría tamén saber aquí en Méndez Núñez que se vai facer, ou se vai facer algo co que se falou aquí dos árboles, se van a poñer, se non se van a colocar, se queda así. E despois me gustaría, coa pregunta que fixo o meu compañero Rafa, que xa que de paso vades a mirar pois a Avenida de Moaña, que tamén vos acerquedes a Calle Real, e que miredes tamén porque se está mal a Avenida de Moaña, a Calle Real está peor. Entonces, iso. Volvo a pedir que se quiten eses badéns de goma que dan pena, xa é o 7º mes que eu sigo pedindo, pero nin caso, outra das cousas que non se fan. E despois pido tamén un rogo que, xa que están despodando pois aquí por Cangas, que vallades, se podedes, por as parroquias, porque tamén hai árboles que depende do concello. Por exemplo, eu lle vou a decir ali no Castelo hai un lavadeiro que as polas do árbol están encima do tellado, e cando hai vento, pois rozan e calquer día vai a tirar co tellado abaixo. E ao lado, onde está a fonte, hai unhas yucas que algún cortou, eu dirá que as quitaran, porque está reventando, sabedes que as yucas ten unha raíz que vai no Castelo. Donde está o lavadeiro, o árbol ese, habría que podalo, e máis arriba está a fonte. E hai unhas yucas que están mismo encima do que é a fonte, entonces están abrindo a fonte e se está botando agua por debaixo do torno. Entonces eu diría que as quitaran, porque non sei quen colocou iso aí, está na mina. Entonces, pois iso, nada máis. Vos parece, damos esta sesión por rematada. Boa noite a todos e a todas.